vamos a rememorar moi brevemente o que sucedeu a última vez. Se mal non vos recordo, estuveche despegándovos con dúas serpes que saíran dunha poza despois de chegar á mansión. A mansión que está ao borde do acantilado. Unha construción estúpida ao parecer de moitos, porque era abrir a porta principal, das 2 pasos e tiras ao mar. Pero unha construcción que, co paso do tempo, agora está, bueno, feita un pouco merda, vamos a decilo de maneira bárbara, non? Porque ao entrar aquí, a entrar por esa ventá rota que tiñades, xa non era o feito de que o xardín estuvera descoidado, de que as silvas estuveran por donde quixeran, senón que no interior xa podedes ver o lixo, a suciedade, a falta de limpieza, a pintura que se rompe, se vai quebrando das paredes, os mobles que están ou rotos ou prácticamente imposibilitados a usalos, non? E incluso a barandilla que tedes á dereita ou, bueno, ese paso superior que parece máis endeble do que un diría. Entón, estades aí, estades os tres na entrada principal mirando e examinando. Que facedes, compañeiros? Eu vou poñer a música de acorde, porque isto sona moi alegre. Ao que E o mapa estaría ben tamén. Ai, carallo, perdona. Metíme eu sen meter os demais. Ahora sí. Moi ben. Como dixen, o que dixen, podedes continuar. Que é o que facedes? Estades no interior da casa, no vestíbulo da entrada. E o último que vechedes foron unhas huellas que iban a distintas zonas. Se mal non recordo, tiño que iban apuntado. Pero ¿hasta dónde iban las huellas? Si las vimos. Mira, vou vos sinalar, porque eso sí que aburrí. Vale. Unhas van... Ui, que eu estou dibuixando en blanco. Ai. Eso é, mira. Unhas van por aquí. Outras van por aquí. E outras van por aquí. Vedelo ben, verdad? Sí. Fantástico. Vos decidides a donde ir. E a donde vaiades, vou vos parar e vos decir como é o sitio. A maioría de portas están completamente abertas, pero xa non sabedes se é abertas porque aquí pasaron xentes ou directamente abertas porque literalmente está rota, vale? Se a pechades é como intentar poñer un cartón nun oco. Mantense, pero calquera cousa que pase por aí, tira. Bueno, chicos, nos vamos al segundo piso. Quiero revisar algo antes. Podemos mover, Según los planos que nos dieron, el sótano igual es el lugar más probable de donde se encuentre la gente, ¿no? Tienes razón, Oxalis. Vamos por ese camino. Yo te sigo. Lo que le voy a decir al búho es que se esconda, que no esté, que va a ser desapercibido. Vale. Podes facer unha tirada de sigilo co búho. Dalle doble clic ao seu token e dalle en skills a stealth. Skills. A esquerda, debería... A mellor non che sale a ficha como a min. Ajá. Vale. É unha das habilidades que ten. ¿Qué caray fue eso? Bien, moi ben, moi ben. Un 9. Ah, lol. Pero eso está ben. Ah, non sabes. Vale, o búho escóndese da mellor maneira posible. Que sexa válido e xa outra cousa. Vale. Ben. Entón, quero que vos movades. O mapa está para que literalmente collades os token e vos movades. Ahora sí, como vaiades cada un para o seu sitio, ide sufrir as consecuencias. Non me lo digo por amenazarvos, senón porque ao mellor vos atopades con perigos. Ou non, ou ao mellor salvos ben. Faced o que gustedes.
Bueno, Podedes. ¿por dónde quieres ir, Oxalis? Ujú. Es 4. Yo sugiero ir hacia el fondo porque es donde más probable sea que esté el sótano. Yo entro en esta habitación. Ben, vamos a describir primeiro a que entrou o noso compañeiro. Dúas mollidas butacas colócanse ao xunto da chimenea desta estancia. Romperon a tapizaría de ambas e sacaronlle os recheos, pero as súas estruturas de madeira permanecen intactas. Vese na mesa rota do chan, preto á parede norte. Cando entras aquí, quero que tires percepción. De feito, voucho pedir, porque me parece moitísimo máis grande. Mi madriña, cantos moñequiños, meu Deus. Vale. Arre, A ver, no. espera, Vale. Bueno, xa me tiraches ti. Toma. Vale, genial. Vale ver ben. Vale. Aquí, na chiminea, hai unha pedra fora de lugar. Parece que se pode retirar facilmente ca man. Me acerco a la chimenea y le quito lo más cuidado posible para que no caiga todo. Porque no sé en qué consiste. Bien. Me ha pasado o seguinte. Sinto un Como momento. hostia. Sinto un momento. Cando saca la pedra, o primeiro que vas a ver é un fouciño, o sea, unha cara, unha nariz peluda. Vas a ver unha comadreja diante túa que non ten cara de moitos amigos cando lle sacas a pedra que detrás tiña a súa casa. Polo tanto, vamos a facer unha cousa, compañeiros. É que primeiro me ides a tirar todos a iniciativa. Isto conta como sorpresa, vale? Oh. Sabedes como vai a sorpresa neste set de reglas? Xa vos digo eu. Atacan con vantaxe eles. No, Cambiouse. O que pasa neste set de reglas é que vos tedes desvantaxe para tirar iniciativa, vale? E eu teño vantaxe, polo tanto. Vale. É mellor, a mí pareceme bastante mellor. Dadme un segundiño, metevos en iniciativa. Vale. Para tirar con vantaxe ou desventaxe. Moi sinxelo, se lle dades ao alt, mentras lle dades algunha tirada, se mantedes o alt do teclado, vaivos a tirar con vantaxe. Vale. Control, desvantaxe. Pues nada. Iniciativa. Claro, Xales, ti tirastes con vantaxe. É o revés. Pero a tirada baixa foi un 2, o sea Sí, que sí. sumaste Non un pasa 3. nada, que supoñemos aí o 2. Vale, pois Rosval, Fral, a darlle. ¿Dónde estaba la iniciativa? No, Daslle a túa ficha, Fral. Debaixo da túa foto de personaxe Correcto. a esquerda. Vale. Xusto. E Eh, tes de sin quedar dar- mentres mantés o control do teclado. Eu vou a probar a facelo desde aquí. Non mo fixo ben, son un melón. Bueno, non foi falta. Carallo, non foi falta. Me cago na puta na que se fixo. Acaba de Dios. que atopamos unha comadrexa cun fouciño. No, o fuciño referíndome á súa nariz. O primeiro que vai a ver Fouciño, vale. a cara da comadrexa, non? Vas a ver esa nariciña que ten, os bigotes, esos colmilliños que che bota, ese siseo que che fai antes de darche un zarpazo, Rosval. Un zarpazo, bueno, vai che morder a manciña. Pero, vamos, un niño, porque non estou tirando donde carallo está a puta iniciativa, tío. Cando un quer tirar non se pode, a ver, alt. Aquí está, advantage. Curiosamente, tiraste con desvantaxe. A ver, tiraches normal. Fral, tira outra vez iniciativa. Ou tira un dado de 20. Pero no había que darle control. Sí, pero non che tirou. No. Tirouche un dado. Pero Mantes tantas control veces- e darías un clic esquerdo á iniciativa. Le doy un dado de 20 entonces. Sí, porque como xa tiraste unha vez, o resultado máis pequeno vas te quedar con él. Efectivamente, pois 11 máis 4, 15, vouche actualizar. Xa decía eu, joder, sacaches 2 20, que podía ser, non sería a primeira vez. Vale, perfecto. Vale, No dejas, ¿sabes? cando escoitades o siseo das comadrexas, dadesvos conta de que a súa familia, que estaba aos arredores, empezaba a aparecer por distintos recunchos e ocos da casa. Bien. Fral,
Detrás túa sale unha pequena comadrexa que che vai a morder o peiño. E dache. Ves que che engancha ben, che morde durísimo o pé e arre hosti se che mete unha mordida. Carallo. Non lle din a empezar o encontro, pero ahora xa está, non se preocupare. Moi ben, toca ya o seguinte. Roswell. Esta é que se saliu do outro. Tes sorte que a mordisca que che pegou apartaste rápido a man. Non sei como farías, pero cando colleches, sacache la pedra, tuveste a sorte de que apartaste desa dentellada que che iba a pegar. Ben. En el 6 pejo lle 4. No, ese é o daño, que sempre me gusta mosalo para que vos asustedes un pouco máis. Bien, Ahora. agora. Fran, ves que che ven outro por detrás, amigo? Tes sorte. Probablemente despois da mordisca que che pegou a anterior, xa reaccionaches. Porque esta non che deu. Non sei se o esquivaches, se lle puxeches o pau diante, o que quixeras. Pero esquiváchelo, vale? Non o recibiches. Esquiváchelo ou evadiches o golpe co que sea. Ahora tócache, Thrall. Que faz? Diante túa tes dúas comadrexas que teñen cara de poucas amigas. Unha está tensa e outra é pesimista. Por que é pesimista? Porque o sabemos? Non o sabemos, pero sabémolo. Que tendré que darle a alt al enemigo, ¿no? No. Ti primeiro apuntas o que queres marcar. De feito, non sei se che pasara outro día a chuleta para saber como... Sí. Vale. Primeiro, clicas no clic esquerdo a un dos enemigos que lle queres golpear. Daslle a T para apuntalo. E cando apuntes, podes facer unha acción, non? Bueno, podes golpealo, podes decir golpealo ou facer outra das habilidades que tes. Creo que coa chuleta, se vías que... É dicir, podes, se queres golpearte con eles, eso, apúntalo, darlle coa lanza de monje, que vai ser o mellor, darlle un lanzazo, e logo... Mi madriño se vai a dar. Arre, hostia, tanto que das. Vale. Me cago na puta madre que me pariu. Non a mataches? O sea, é como desto de que che morde, venche outra, e vades o golpe, e de repente das como a ¡pah! Non a matas por un fío de vida que non lle arrebataches. Pero por un nada. Podes golpear outra vez co bonus action. Ahora mesmo que fixeches dar un pauazo, e ahora podes dar un puñetazo, unha patada, un cabezazo, sabes? Podes utilizar as túas artes de monxes para utilizar a bonus action e golpear outra vez. Como te digas. Sería un arme de strike, o golpear outra vez. Pero... ¿estoy en peligro? Sí. E podes golpear, matas unha e podes te botar para atrás ou facer outra cousa que queiras. Podes usar a bonus action tamén para curarte, Tedes cada un de vos dúas pócemas. Ti podes decirme, vale, pois, agora que a bonus action voume beber unha poción para curarme algo. E o que tens que facer para curarte a ti e non ao bicho é seleccionarte clic esquerdo, darche a ti mismo e darlle a pócema. Porque así curaste. E che vai a curación a ti. No, a lanza de monje no, amigo. Ten que ser un arme de strike. Mi madriña, chaval. Unha pena, Unha pena. Non pasa nada, reverte a vida. O monje, cada vez que pega cunha arma, ten a posibilidade de usar a bonus cunha parte do seu corpo, é dicir, cun arme de strike. Por lo tanto, podes dar. Pero como, o sea, non la acabo de lanzar sin querer. Claro, deste lle coa lanza, pero eu quero que lle pegues cun arme. Vale. Fixéchelo ben, só que pasa que elegiste esa cousa que non era. Má, das de igual, arre, hostia. Xa está, morreu. Como lle pegas? Dalle unha patada e lanza a voar ou que faz? Le doy un puñetazo y arranco la cabeza. Me cago na puta, esta crueldade animal innecesaria. ¡Ah! Vale, perfecto. Unha menos. Thrall, non faz nada máis, non te moves, non? Porque poderías Puedo moverte. moverme, no. Podes moverte Pero onde está o corpo. Sí. Oportunidad de ataque. Si e non, hai sitios onde se te move, si que che xera o ataque de oportunidade, pero podes te poñer, vouche mover eu, non te asustes. Podes te poñer aquí,
bloqueas o paso a esta comadrexa para que fora a atacar a túa compañeira ou a Roswell e encargaste ti dela. Ou podes te mover aquí e non tes ataque de oportunidade. Pero se te moveras aquí, que é a 5 pés máis do alcance da comadrexa, sí que che fai ataque de oportunidade. Ou se te moveras Vale. aquí. Píllase, non? Entiendo. Polo tanto, Sí. moves ti como queiras. Fantástico, moi boa, moi boa. Porque así se a comadrexa se quer pegar a Oxalis, se a comadrexa agora se mover así, ataque de oportunidade. Moi boa. Moi ben pensado. Genial. Roswell, ahora sí, tócache. Ves dúas comadrexas neste cuarto cheo de caca. Que fas? A que me intentou morder, así, a que está debaixo miña, cartir, Ai, ai. pues, un pedazo así, que rabia, cargo aí un True Strike, e lo apuñalo. Me cago na puta. Ah, vin o 18 cerca, Ves que a comadrexa para estar aí detrás da pedra fai os movimentos de esquive que flipas. Ou simplemente pura sorte. Ao mellor porque está acomodada xa a este sitio, sabe onde meterse ou non, pero non és capaz de darlle coa túa daga. Que fas, a maiores? Nada máis? Non gastas abonos para nada? E disme, no, aquí que non podo gastar abonos para nada. Eu, vale. O que ti me digas. Poderías... Vou usar a cousa, a poción básica que... A potion básico que teño aplicado na arma. Pero... Ao mellor ahora é algo cedo para botalo. Non sei. No, me quedo aí para bloquear la salida para que non lle ataquen a Oxalis. Moi ben, perfecto. Pois... Tócalle a tensa Giants Whistle. É dicir, a comadrexa tensa. Número 2, porque hai dúas. Que están tensas. E vaiche morder, que carallo. Vais ver que lle intentaste despejar a súa compañeira. Non hai collóns, As comadrexas non saben onde morder a este constructo. Polo tanto, falla miserablemente. Oxalis, tócache. Ves que hai 3 comadrexas, outra perdeu a cabeza, que están intentando golpear aos teus compañeiros. Que fas? ¡Ah! ¡Qué animalitos tan bonitos! E que colmillos están ¡La puta madre! Obviando y viendo la comadreja sin cabeza, me voy a centrar en las que están aquí dentro. Y sí, apartando la vista de ahí. Voy a usar un trato con animales para ganarme a una comadreja. Vale, coméntoche unha cousa. Isto é unha acción de influir, vale? Vámoslo a poñer en vez de persuasión, trato con animales, porque literalmente estás lidiando con animales. E paso o seguinte, cando ti intentas influir unha acción a unha criatura hostil, tes desvantaxe para facer a tirada. Se superas un 15, vale? A comadrexa vaise pirar do combate. Temporalmente. Temporalmente, quero dicir, se despois ides a súa puta casa e lle queimades a casa, sabes, por moita tirada que sacaste, vai intentar pegar outra vez. Polo tanto, sinala calqués que se vai calqués intentar persuadir, non? Que tratar animalísticamente, non sei como describilo, faime unha tirada. Esa de aí arriba. Moi ben. Pois tírame aí. Trato con animales con desvantaxe. Bueno, podo pedir eu aquí, se non o tes na man. Espera un momento. No, sí que te llaman. Vale, pues dalle aí se medo. Vaya. Bien, de alguna maneira, ainda fixeches que a comadrexa se enfadara máis contigo. Como é unha criatura... Bueno, son comadrexas gigantes, vale? Non poden atravesar as portas, pero... Sabes como estes cans, cando lle botas a man, parece que son dóciles para acaricialos, e de repente empezan a poñerse super eléctricos e intentan che morder en plan... ¡Ah! Pois así, vais a poñer ahora mismo, non contigo porque non che chega, pero sí con Roswell. Por lo tanto, Roswell... Medo, Eu sentiría medo. Algúnha bonus action que desexas facer, Oxalis, ou acabamos esta ronda? Non sei como de fedido está Tral. Non me deron,
Vedes que 5 de 11. ten un iconiño arriba do toque na esquerda, que é como un couso de sangrar. No, é que vexo moitos desplazamentos, moitos iconos de... Sí, vale, pero se non tes o cursor en riba de Thrall, Ajá. Non lle vexo nada. vale. Que putada, pensaba que iba de ver entre todos. Vale. A mí me hostia, sale, a mí me sale. Claro, a vos mesmos sí. Cando vos vedes ese icono é que estades a menos da metade da vida. De feito, atreveríame a decir, unha cousa. Por que non vos aparece? Ah, sí, claro, non aparece. Para un momento. Always for everyone. Ves a vida ahora a Thrall? ¡Hostia! Vale, bien. Vou volo poñer a todos porque para o combate é bastante máis útil. Bien. Podes te acercar, botarlle a pócima, pero teste que acercar. Ti dirás. Ou se non pasamos turno, Thrall parece que está lidiando bastante decente con esa comadrexa. Pero bueno, unha mala tirada pode que era o chan. Vida ou morte, vida ou morte, vida ou morte. Oh, Dios. Arriscaste os salis para curar a teu compañeiro? Ou quedaste atrás, confiando nas súas habilidades? No te preocupes, Oxalis. Roswell te necesita más. Xa cho dixo o teu compañeiro. Acercácheste? No, amigo. ¡Ah! Que fillo da puta, que listo. No, que teño a capacidade de coller o feitizo este da outra clase. E xa o fixo, Podes moi ver bo. como Xalis di unhas palabras que non entendes. É un soplo dun aire cálido che rodea e sana a túa ferida. Moi boa, Gracias, Oxalis. Perfecto, pois non hai máis turno para ti. Agora toca a min as miñas comadrexas. A que estás sin cabeza non. Bien. Roswell. Outro mordisco che vai a ir. Hostia, tío, pero estame vacilando, joder. Bueno, perfecto. Vaise mover para aquí. Vai pivotar ao teu lado para estar máis preto da súa compañeira. Entón, a outra comadrexa que está con Thrall abalánzase ao seu tobillo despois dese aire reconstituinte. Iso, dache! Mi Thrall, vaiche morder co peor dano posible, pero mordeuche. E nótalo, notas esos dentiños clavándose en ti. Que fas, Thrall? Ves que che acaba de morder? Outra sin cabeza. Oh. Este pauazo esquiva rápidamente, Ves que viu a súa compañera como perdía a cabeza e dixo, non, a min non. Vas a ter que dar un puñetazo se queres facer algo máis, porque coa lanza non lle das, Dios! É comadrexa intenta esquivala e por pouco non esquiva. Mi madriña hostia que lle metes. Dis, non che darei co pau, pero a cabeza vala perder igual. Matástela, non é broma. Do puñetazo que lle meteches ou o patadón ou o cabezazo, estou páchela, o sea que outra cabeza fora. Pregunta. Thrall fue corriendo, le dio un puñetazo contra la pared y quedó escuchado. Perfecto. Dios! Outra menos por o noso compañeiro Thrall. Thrall, móveste. Ainda che quedan os peiños para moverche. Que faz? Quereste aí? Ou móveste máis cerca dos teus compañeiros? Ya no tengo nada que me impida moverme, así Correcto. que camino entre las dos como orejas con aire de superioridad, hijas de puta. Perfecto. Pois E podes digo quedar estas aí series. e logo no seguinte turno podes te mover para dentro. Porque podedes atravesarvos entre vós. Vale, as comadrexas non, pero entre vós sí. Polo tanto... Roswell! Ves que o teu compañeiro Thrall ven despois de lidiar con dúas comadrexas? Estás ti a altura do teu compañeiro? Ou non podes lidiar con elas dúas? Lo averiguaremos pronto. Ah, eso dixo eu. Veña. Sí que lle das. Non a matas. Sí.
Ves que despois de encantar a daga con ese feitizo, con ese truco, mellor dito, faslle un tajazo, pero non morre. Non é o suficiente como para matala. ¿Puedo moverme en diagonal? Sí. Moverme aquí. Así Vale. colándome entre as dúas. Como aderezas destas de merda. Alimañas. Moi ben. Algo máis? Non? Ou si? No. Moi ben. Pois tócalle a Tense Giant Whistle. A comadrexa xigante tensa. Esta... Ahora como lle acabas de fazer o oco. Dios, Oxalis. Bonito animalito. Sí, mira como morde. Hostias. Eso dache. Ahora ben. A tua Xa. armadura máis 5 non suma 19. O sea, suma 19 pero dache igual. Non che aconsello que botes o shield. Vale, pues. Vaya hostia che acaba de pegar. Mordeuche. Botella man. Pero ademais é como que el Rosval pivotou para ali. Esta comadrexa xa estaba botando os niños no plan. Así, en plan rabioso. E que no momento que tuvo un oco, meteuse rapidamente, movendo as patas ferozmente e mordeuche. Mordeuche, pois a mí gustame pensar que mos morden nos pés. Vale, nos tobillos, nas perniñas. En plan, sabes, mordisquiños así. Mordisquiños que carallo, Carallo, Ben, Oxalis, é o teu momento. Meteuche unha dentada que flipas. Pues... Vamos a hacer... Tengo... Muy bien. Coño, pero aquí todo este destruye strike, impresionante. No letal. No, Bueno, mataches, sí. No, mataches. Pero Nada, que fai va. mucho daño -1. Como -1, neno? Sí, porque non sei, non lle vou aplicar... Non che tuvo que aplicar. Ahora, espera un momento. A Roswell está aplicando ben. 4 máis 2, ataque. 4 máis 4. Sí, a Roswell sí. Que raro. Vale, déxame mirar. No, a Roswell está aplicando ben. Vamos a Que non me descubrir aplico ahora. ben o daño tampouco, porque é un de 6, pero non levo nada nas mans. Sería un de 8. Como non levas nada nas mans. Claro. You make one attack with the weapon used in É the verdade. spellcasting. Tens que usar unha arma, fijo, Claro, e o bastón non é un arma. Sí, claro, por eso. Entonces sí que tens unha arma nas mans. Claro, pero as túas mans. Entonces, é un de 8. Ah, amigo. Ok. Vale, faime ti a tirada no chat. Faime un dado de 8 máis o teu bonificador de inteligencia que é máis 4. Creo que é máis 4. Sí, efectivamente, máis 4. Bien, faltouche R. Non está ben? Faltouche R ao principio. R barra ou barra R. Non, a barra R, perdón. Fixo ao revés. Barra R, un de 8 máis 4. Dixeras non letal, verdad? Sí, dixe, no. Perfecto. Vale, vamos a decir que está inconsciente. Escoitades os lamentos da criatura tirada no chan. Perfecto. Nada máis, verdad? Non usas a bonus action. Bueno, non podes facer outro feitizo porque xa gastastes o cantrip, por tanto... Ou cura este copo cima. Bébela. Pois... Déxame Bah, chequear solo como... queda unha, malo será, non? Que a outra se vaya por ti. A outra está moi enfocada con Roswell. E non che vou facer as trampas de ir a por ti por putear. Vale. Que va. Mentín outra vez. Non o sabes, Oxalis. Non o sabes. Vale. Está enfocada, pero así como viu a súa compañera morrer, vamos a decidir cunha tirada, polo tanto, moi ben decidido. Listo. Perfecto, moi sabio de fuxir. Moi ben, pois agora, tócame a min, coa única comadrexa que me queda. Rosval, vas a morrer pola furia desta entellada da Giant Whistle número 3. Non foi aposta, Mi de madre. verdade. Eu de verdade que non foi aposta. Ou seja, mi madre. Para cajallón te acaba de pegar,
Pero ti vistes como a comadre xa acaba de ver a súa compañeira que asume que morreu, vale? Porque ve que cae ao chan, non se move, e de repente espelle toda a furia e dache nunha conexión que tes, sabes? Nun oquiño que che permite moverte. Joder, como doe, como clava os teus sensores de... os teus nervios... É que non sei como vai o teu construto, compañeiro. Decides ti como vai esa mierda. Pero faite un daño que flipas, vale. Thrall, tócache. Sí, Pero está inconsciente, ¿no? Sí, ese está inconsciente. Podes te puñar aí en riba dela. Písala. Písala. Al ver a mi compañero que le pegó un mordisco tremendo, cojo a esa de nutria, a esa mierda. Vale. No sé si le hago daño, ¿no? Sí, non é que lle fagas daño, é que matas. O sea, sacaste La mato directamente. Cojo el bicho con toda mi fuerza y la reviento. Toma por culo. Pero contra o cristal, rompe o cristal, diríamos. Sí, Creo que- rompo cristal. Perfecto. Por la ventana. Pola ventana. Pois efectivamente, rompedes o cristal. De feito, vou no a cambiar para que se vexe o cristal roto. Aí tedes. Ahora poderíades pasar polos cristales. E con isto vouche mover para aquí para que podades ver o Whistle que está morto. O combate finaliza. I'm empty... Sí, home, sí, cara a boca, xojo. Vou vos asignar a experiencia, autoasignar. Moi ben, compañeiros. Tedes 33, cada un de vos tedes 33 puntos de experiencia máis. Cada vez máis cerca do nivel 2. Ahora ben, tendes que tomar a decisión, ou non, podelo facer instantáneo, de matar ou non a esta Giant Whistle que tedes cerca. Non vos vai dar experiencia matalo, vale? Xa vos lo deu ganarlle. Xa acabou o combate. Sodes libres de facer o que queirades. Yo me acerco a la nutria y la cogería. Me la ataría, en plan, para que no fuera más otra vez una amenaza. Ajá. Pero la llevaría conmigo, porque Le enseñaré educación a esta pequeña. O sea, acabades de reventar a súa familia. Ajá. Le agarro la mano a Oxalis y Malleira. le agarro la mano a Oxalis y se la intento quitar para matarla. no me jodas. ¿Hay que hacer una tirada o qué? Queredes facer unha tirada enfrentada? Moi bien. Sí. Vale, como Thrall é o que está facéndolle algo a Oxalis, vamos facer a tirada enfrentada. Dame un segundiño, permitidme un momento. Xa vou aplico eu. Vale, ti si ou si tes que utilizar forza, vale, Thrall. A pregunta é, Oxalis, ti usas destreza para esquivar ou forza? Ti me dixes. Destreza, fuerza. Destreza. Claro, a ver, supoñemos, pero... Vale, fuerza es acrobatics, ¿no? No, Athletics. De feito, estou chupoñendo aquí. Athletic. Non tires que chupido polo chat. Ah. Aí o tedes. Tengo que darle astral, ¿no? Claro. Claro. Bueno. Y yo- Fran, te pero llega. le di. Ah, vale. Normal, ¿no? Una Sí, tirada claro, normal. claro, correcto. Bueno, Ai, Oxalis. Se hubieras tido un poquillo máis, soldado, un poquillo máis, por 3 míseros puntos. Ves como che saca a comadrexa das mans. E acto seguido, Thrall fai un ataque, pregunto. Sí, ¿no? Acto Mal. seguido. La miro y le digo. Esto es por tu bien. Nos servirá para comer. No te atrevas. Bueno, Thrall, gañaches ti o enfrentamento, decides un pouco. O sea, Solo por hacerle el susto se la devuelvo a Oxalis. Menos mal. Dios. Dios. Vale, Oxalis, entendo que a túa intención é educar a criatura. O desafío da criatura vai facer que sexa máis ou menos complicado, polo tanto, hemos de decidir despois cantas tiradas vas facer para poder amaestrala. Pero xe que non vai a ser sinxelo, porque ter un equipo de criaturas a vosso favor
Impresionante. Vale, vamos a reservar a Ali Kubu para que non ande a tocar os collóns. Xusto, mira, pois sí. E agora ben, vou continuar un pouco o que había topado Rosval. Daste conta que ao levantar a caixa atopas unhas pequenas bolsas. Bueno, a caixa, a pedra que estaba solta, vale. Eso foi unha das cousas que viches, pero polo fragor do combate, pois non te ibas a coller unha puta bolsa mentre te estaban a morder os pés, vale. Polo tanto, védelo aquí. Sí, sí. Vale, podes te acercar, darlle clic de... Buah, tío, son un melón. Espera un momento que non che vai ir. The Foul Item File. Vale, ahora se che vai ir. Se das doble clic esquerdo, vai che decir que é o que atopas. Vale. Vale. E agora, unha vez o collas ou non, vamos a tirar para ver que atopamos o loot das criaturas. Tirademe todos un dado de 100. Logo, o último dado de 100, vamos a decidir quen o tira. Vamos a ver, aquí está a tabla. Pam, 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 pam. Mima, vai a canción máis epicarda para a puta mierda de combate que foi. Bueno, que case morredes, Case morredes. Non dixo nada. Vale. 61, 64, 28. Vamos a empezar con Oxalis. Oxalis, vasme tirar 3 dados de 6. Rosval, o mesmo. E Thrall, ti vasme tirar 5 dados de 6. Vale. Oxalis, vas a recibir 11 moedas de ouro. Hostia. Rosval, que bien. O mesmo. A mesma cantidad non, pero 12 moedas de ouro. E Thrall, atopaste 21 moedas de cobre. En 7 partes. Por que faría alguén eso? Perfecto. Joder, soy el que más machaqué y el que menos recibió, conchito, madre. É o que hai. De feito, aquí a pregunta. Quedamos unha comadrexa por examinar. Quen tira? O que menos levou cartos. Sí, yo no inspecciono. Thrall, Mal. outra vez. Tírame un dado de 100. E o seguinte tocará a Rosval ou Oxalis. Anda. Hostia, tira outra vez outros dados de 5 dados de 6, ó. Mi madriña, que mala pata. Vale, pues levas 11 moedas máis de cobre. Boísimo. Sí, buenísimo. Boísimo. Moi ben. Chavales, estades jodidillos, Carai. Estades... ¿Descanso largo? Descanso largo... No. Non vos poderedes a dormir aquí 8 horas, verdad? Rosval, ¿estás bien? Estás cojeando. Sí, Dicen solo necesito El una aliento también, ¿sabes? ¿Perdón? Solo necesito curarme un momento. ¿Puedes? Sí, me aparto para aquí, al lado de ellos. Ajá. Cojo el kit de Sí. robar. Y a través de eso canalizo la magia Cure Wounds para mí. Ok. Curea Wounds. Cure Wounds, sí. Pero, ¿os encontráis bien o queréis hacer un descanso? Thrall me parece que tiene prisa para volver a la villa. No creo que haya tiempo para descansos. Pero es las 6 de la tarde. ¿Estás viendo ahora? Non son as 6 da tarde. Son da outra partida, dame un segundo. Son as 5:30. ¿Sí? ¿Qué? No, perdón. Esa é outra partida. Son as 2 da tarde. Son as 2 da tarde. Claro. Son 2 da tarde. 2 e 10. Rosval está curado. A mí me queda bastante... Yo me encuentro bien. ¿Tú, Oxalis, cómo estás? Pues no, no tengo mi brazo, no es el brazo, no, esta pierna, sí. Bueno, la tengo algo lastimada, pero
Mm, puedo encargarme de ella. Déjame. Aí sendo as 2 da tarde ainda tedes ben tempo para descansar 2 veces aquí, echar a voltas. Descansar Pero- 2 veces con Pero descanso. aún tenemos que investigar lo que hay después de volver. Sí, Así que, sí. Eu se vos dejo que non despreciades nunca o poder do descanso curto, porque ao mellor vos vai a facer falta. yo pensé que no había descanso corto, pensé que Sí, había sí, descanso sí, largo, sí. nada más. Sí, ¿Os no. parece? Podedes Esta- decidir... Permite un momento, José, para aclarar entre todos. Dale. Pode haber un momento donde digades estamos mal feridos, vamos a facer un descanso curto. O descanso curto é unha hora interrumpida donde parades, comedes, estades tranquilos. Cando facedes o descanso curto, recuperades certos rasgos, vale? Ao mellor ahora non recuperedes moito porque tedes nivel 1, e curadesvos a cantidad que vos querades de dados de golpe que teñades. Ahora mesmo só tedes un por ser nivel 1. Un ou 2. Sí, un. Al subir de nivel Uno. se recupera la vida. No, aumentas a vida que corresponde co teu nivel, pero non recuperas a vida de todo. Vale. Muy bien, perdoa, Oxalis, continúo. La verdad, podría sanarme la herida, pero entonces no podría usar más magia. Tedes pócimas. Entonces- Recordovos. No sé en qué momento nos serán necesarias las pociones, pero creo que si nos parece mal, un breve descanso me vendría bien. Teniendo en cuenta que nuestro compañero Roswell acaba de curarse y yo estoy más o menos, yo estoy bien, podrías utilizar una poción tú. Si no, ¿de qué habría servido que Roswell se hubiera curado? Un punto. Sí, además las pociones están para esto, ¿no? Con esa intención nos la han dado. No tiene sentido no usarlas cuando son necesarias. Está bien. Vamos allá. Tiki, tiki. Apúntaste. De chupar. Ay, qué rico. Tiki. Moi ben. Curouche literalmente a hostia que che meteu a comadrexa. Moi boa. Menos mal. Wow. Perfecta, estoy como nueva. Ben, pois... Tedes dúas opcións. Seguir cun orden e con cuidado ou ir con cada un ao seu lado. Bueno, chicos, hay que tener cuidado con lo que nos encontremos. Correcto. Sí, y a poder ser, por favor, no dejéis que se me echen encima. La puerta esta de aquí está cerrada, ¿no? La que estoy enfrente. Abre. Joder, Explora, dalle, interactúa co entorno, ti sin problema. Cando, de feito recomendo vos que entredes na habitación simplemente para ver, por curiosidade, vale? Porque senón vai ser un pouco Cristo. Describo vos. Isto, nun momento dado, tiña unha longa mesa que ocupaba o centro desta sala. Agora xace no chan, totalmente rota. Hai unha cadeira que tamén está destrozada e estás apoiando contra unha sección da parede situada entre as fiestras, as ventás. E, ademais, hai un montón de pratos rotos que se acumulan na esquina noroeste. A maiores deso, non vedes nada que vos chame a atención. É un cuarto máis feito estrizas. ¿Puedo intentar mover la mesa que está en el suelo? Sí, está rota. Móvela de un lado para outro. Non ves No nada hai nada que te chame debajo. atención. Nada. Ok. A gente puxou a porta. Supoño que é outra chimenea. Sí, pero non ves nada que te chame a atención. Non hai nada interesante. Abra a porta, Roswell, aí estamos. Que educados que pechade a porta despois de sair, Ben, Tral. Coméntoche. A gente Sí. se leu o Discord ou pareceume escoitar o sonido demais. Non se leu, vale. No. Flipei eu solo. Vale, estás na cociña, nunha Vale. cociña sucia, chea de humidades. As paredes están cheas de mo gris e teas de araña por todo o chan. Nas Ai, paredes e no teito. Na esquina suroeste, que é onde te estás acercando, atópase unha estufa de ferro
para cociñar cunha campá arriba. Xunto a ela, e debaixo da mentá, tes un lavamans de pedras rachado e descolorido. Á dereita do mesmo, colgada na parede, e a uns 5 pés do chan, atópase unha pequena despensa de madeira pechada, algo onde se poderían guardar as especies, non? E na parede do fondo, unha escaleira de madeira que sobe arriba, de oeste a este. Esta que vedes aquí, vale? A madeira podes ver que está carcomida, non? Faltan algúns peldaños. Quero que os que estén aí ou me tiredes ou investigación ou supervivencia. De feito, que preferides? Investigación ou supervivencia? Investigación para mí. Vale. Tiro Tamén xexe. Sí, pido Supervivencia. supervivencia. Roswell, ti que queres? Investigación ou supervivencia? Investigación. Cajo na puta. Se me gusta, va. Firma aí. E ti pido tamén desde aquí. Investigación. Vale. Vale. Non vos preocupedes en que vos aparezan as X aí. Non lle puxo unha dificultad para eu ter de referencia e pedir igual. Bueno, tamén me vale, Roswell. Como tiraches es de mal me ven. Non hai problema. Vale. Oh, Saco yo do chat para que se non moleste. Fantástico. Vale. Fantástico. Pois o único que non se vai a coscar moito é Cerada. Vale. O único. Os demais. Dades vos conta de que hai distintas pegadas, huellas, que conducen á sala contigua. Vou a sinalar no mapa. A esa porta. O rastro parece humanoide. Aquí ha pasado alguien y se dirigen hacia esa puerta. Puede ser que sean la gente que estamos buscando. No lo parece, ¿no? Las huellas son... Humanoides. Pero sería extraño que estuviesen andando por dentro de la mansión como si fuese su casa. Igual puede ser que sea de quien habita esta mansión. Ou curiosos que viñeron aquí e saíron correndo. O bueno, pero también puede ser cierta la historia del viejo. Tal vez sean esqueletos. Ve que Oxalis y Roswell perciben algo a través de que hay algo que las deja mirando hacia la puerta. Bueno, a ver, te Y me señalo. acerco, Ajá. abro la puerta. Sin saber lo que hay dentro. Vale. Nesta sala apreciase máis que na maioría os efectos da humidade e da putrefacción. O moho medra en pequenas zonas no chan, das paredes e do teito. Hai un gran barril de cobre. Quédateme quieto, fillo de puta. O barril está partido en dous, descolorido e completamente baleiro. Rebousa debaixo da ventá, e ao seu carón no chan hai un pequeno montón de fragmentos de louza rota. Vale, louza, os platos que habíades visto no outro lado. Claro, cando te acercas, podes ver que hai unhas escaleiras que conducen ao que parece un soportal, á parte baixa desta mansión. Que facedes? Chicos, aquí hay una escalera que lleva hacia abajo, que van hacia abajo. pero en esta habitación también hay una que lleva hacia abajo. Hai unha que vai para arriba e outra para baixo, sí. Claro, la donde estoy yo, esa es la que van para abajo, ¿no? Sí. Sí. De hecho es por donde van las pisadas, así que es más probable Tú que... has dicho que tenemos que ir a un sótano. O sea, bueno, en la misión. He sugerido, sí, posiblemente las personas que estemos buscando, si las tienen cautivas o retenidas en algún sitio, puede que sea en el sótano lo más probable. Y Pues vamos allá. Antes de que te movas, Tral, que eres tío primeiro. Escoitas, no momento en que pisas a primeira escaleira,
un grito desde a parte de atrás. Vos que estades cerca tamén os coitades. Vadesme Da tirar parte- todos unha salvación de sabiduría. Dadme un segundo que vos la pido. Da parte de atrás, o sea, por donde nos vimos. No, detrás vosa. De detrás Ah. vosa, escoitades esos ruidos. Se grita. Hostia. La puta. O sea, la parte de atrás donde estaba yo antes, ¿no? En la ventana. No, No. detrás túa. Sí, Como se fuera detrás da túa orella. Escoitas alguén gritar. na túa espalda, básicamente. Vale, entiendo. Teden no chat a salvación de sabiduría. É normal. Sí. Hostia, aí chocou. Bueno, a ver, que? O sea, xa... Vale. Que pasa se fallabas nesta tirada, Oxalis? non o sei porque aí non o veis sale o resultado. Como eches o resultado? No, chocou un dado contra outro e vindo os resultados dos meus amigos, Que pero o meu non. cojones? Tira outra vez. Pídeche outra vez. Que coño, tío? A primeira vez que me pasa esta regas, tío. Pero a ti, pareceche. No, que va. Por eso yo teño que pedir outra vez. Literalmente vexo en blanco, toma. Pois. Pouco lo puñerei para que o vexades, porque aquí non hai trampa nin cartón. Bueno. Que suerte. Pensaba que fallaras, Vale. Vou a decir que o que pasaba se fallabades. Ibo vos entrar algo de canguelo, vale, de medo. Que se traducía isto nas mecánicas do xogo? Que durante unha hora as tiradas, as probas de característica, en plan, quero investigar, quero non sei que, facías delas con desvantaxe. Joder. Bien. Pero, Por sorte, como é? non vos asusta isto. Bueno. Non tanto como debería, pero o susto leva algo no corpo. Pero iso está. O jumpscare. Daste conta de que é un jumpscare, sabes? É como... Vale, pode Claro. identificar que é? Polo sonido, nin de coña. O sea... No, polo... O sea... quero dicir, vendo un sitio foi todo ao cada un de nós xusto detrás nosa. Podo che dicir do outro xeito. Podería ser un efecto máxico, sí. Xusto. Sabes as cousas que o desencadenan? Non. Como sabes que é o que é se non tes os materiais para poder investigalo, sabes? Poste supoñer moitas cousas, agora que o sexa de verdade ou non. Non tes agora mesmo a maneira para descubrilo. Ah, vale. O que sí, eu entendo que se superache desa tirada, pois podedes pensar eso, non? Isto é un truco, isto é unha artimaña. Perfectamente. Eso non vos quida que vos podedes sobresaltar nese momento. No, claro. Los Eso espíritus de mis ancestros hacen más ruido. no ha sido real. No ha sido real. Yo lo sé. No ha sido real. Vale. Pasa pois, por cosas peores. se queredes baixar, baixade. Literalmente, tedes que baixar as escaleiras. Ahí con el último. Y lo dice, ¿sabes? Pero este barril dijiste que era de cobre, ¿no? Sí, está valeiro, está partido da metade valeiro. Pero el material como tal vale algo. O sea, que é ser Oh, chatarreiro. qué guapo. O material como algo. Home, se o levas ao ferreiro, ao mellor che dá uns cuantos cobres. Eso sí, ir cargada por eso, no, a mellor non che merece a pena, Ya, no. Bueno, ya vamos. Vamos allá. Sí, es un momento. La hora. Parece que aquí no hay luz, ¿no? Correcto. No, ¿Vosotros estáis bien? Parece que a luz só filtra o que se pode ver polas escaleiras para abaixo e vos proporciona un pouco de luz, pero estades moito máis, un pouco máis adiante, estades na oscuridade. Por aquí podedes ver a franxa. ¿Vosotros podéis ver bien? Describo vos antes que nada por aquí ides a topar algo. Isto é a bodega. Nas paredes norte e oeste alíñanse uns botelleiros de madeira que chegan ata a altura dos sombreiros. Non parece quedar botellas intactas nos andéis, e o chan está coberto de fragmentos de varias delas. Cristais, os restos putrefactos de hai moitos anos do viño roto, bueno, de feito no chan. Xunto á parede leste, que é por onde viñechedes ao pé das escaleiras, descansan dúas grandes cubas de metal, que son as que ten diante Oxalis. Parece que están baleiras. E o que vos chama máis a atención, no centro da habitación
xace un cadáver humano vestido cunha cota de malla. Hai unha espada longa á súa dereita e un gran escudo só cubre as súas pernas. Que facedes? ¡Quietos todos! Les aviso. Y ese cuerpo me da mala espina. Proceded con precaución, por favor. Vale. Porque non sei moi ben. Decídesme e eu propoño cousas. Que facedes antes de que eu propoña cousas? Saco da mochila unha antorcha e encendo a casería. Creo que se te apuntas e lle das, literalmente creas unha antorcha. Se me apunto e lle dou. Outro día José foi capaz de facelo, pero non sei como carallo fixo. Creo que Usa non a tiña antorcha, como se fora un objeto, como se fora un feitizo no teu inventario. Non. Non xe dá? Dame un segundinho. Vou probar eu, se me permites. A ver... Ah, porque tes na mochila, non? Sí. Vale. Mira, vouche mover a antorcha da mochila. Vale, movincha. E agora... Sí, ahora sí. Ahora sí, luz. non. Dalle a light, correcto. Lights. Eso é. De feito, fixo o dibuxito, pero puxo por debaixo. Vale, pois agora tendes luz. De feito, aquí comendo unha cousa. Unha das túas mans ten a antorcha. Vale, é importante aclaralo. Bien. O lado que tiña a daga. Voy a quedar co escudo. Vale, perfecto. Tes a daga e o escudo. Genial. Pois... Examinades o cadáver ou examinades a sala? É a pregunta que teño eu. Yo voy mirando la sala. Vale, os que queren investigar a sala, porque isto sí que é investigación ou percepción, vos facer... que carallo, tiradesme todos, hostia, sempre andamos a tal. ¿Qué tiramos? ¿Investigación? Eles entendo que van a querer tirar investigación e ti percepción, verdad? ¿Doulle xa? Sí, yo percepción. Vale, pois dame un segundiño. ¿Cómo le hace ilusión al máster? Fíjate, investigación es... Con inteligencia, percepción é con sabiduría. Vale. Por eso a ti sempre che vai ser mellor dicir vou tirar con percepción, porque investigación vai relacionada a inteligencia, sempre. Hostia, Roswell. Sinto moito, Hostia. Oxalis, daste conta? Porque ao mellor estabas mirando a sala. De feito, fijácheste en que o corpo hai algo que se move dentro del, pero non é o que máis te chama a atención. O que máis te chama a atención é que esta parede, vale? Dese unha lixeira, non casi nada. Notase un pequeno aire indo dun lado para o outro. Parece como que detrás da parede hai algo. Thrall, coa túa tirada podes darte conta de que cerca tú hai como unha botella de viño que se podría empregar. Ainda está usado. Vale. Consumirlo. Sí, mellor palabra. Que bien leer. Se puede, hay una botella de vino que se puede... Bueno, está buena. Sí. La quiero recoger. Dixen, refírome máis enteira que este boa. Pero sí. De feito, vaste poñer no teu inventario. Bueno, non sei se sabes como crear un obxecto para cando pasen estas situacións. Ti vas a túa mochila, vale? A túo inventario. Sí. Vas abaixo de todo. Aí, Sí. donde tes o bedroll, ves que pon loot, non? Vale, pois aínda un pouco máis abaixo á dereita, tes un botón negro que parece un máis. Sí. Daslle aí e vai dicir, ponlle o nombre, elijo que é. Porlle o nome, botella culera e polo en loot. E digo culera porque se ve fea de collóns. El loot. Sí. Era títem. Vale. Aí está, puxeche whisky. Vale, genial. Sí. Me gusta. Bo apuntamento. Perfecto.
Bien, de momento non che vou dicir nada máis. Non sabes canto vale, polo tanto. Vale. Vale, Oxalis. O cadáver, notas que hai algo que se move dentro del Sí. e hai unha pequena brisa vindo por aquí. Increíble, Es... Chicos, se está moviendo. Hay algo en el cuerpo ese que se está moviendo. Y no le voy a dar la oportunidad ya. Y lo que voy a hacer es lanzarle directamente un... Vouche poñer o objetivo por cobiches. Vale. De feito vou poñer os dous. Daste conta do que hai dentro é como unha especie de enjambre de gusanos. Ah, Están devorando o corpo, polo tanto, podes elixir un e deixoche facer o primeiro ataque, porque te destes conta. E de feito vai a ser sorpresa para eles. Vou vos dar a ventaxe ese. Non debería, pero... Dios. Vale. Para unha pena que non atope, que non teña algo deso. Vale, pois. E ademais, Unha bola de lume, a tomar polo cu. podes escoitar como... O sea, cando te fijas, no? Como te concentras neso que se move, incluso parece che escoitar como fan... Yes. Repugnante. El fuego os purificará. Claro, a comadreja non, pero os putos vermes sí, é especista do carallo. Vale. Entón, vos tirades iniciativa con vantaxe e eu con desvantaxe. Con vantaxe era con alt. Con alt. Alt advantage. Moi bien. Vedes que o lume é moi eficaz con este tipo de criaturas. Porque cando golpea, podedes ver como hai unha pequena explosión, non? Como moitos vermes salen voando dun lado para outro. Entón, Fuegos artificiales. Oxalis. Non me toca Oxalis, me toca... Sí, Oxalis, empezas ti. Que é o que fas? Ah, non iría en Gunter, pero permíteme. Ahora sí que sí. Ah. Vale, a primeira bola de fogo fíxolle 4 de daño. Sí, o Firebolt. A voluta, sabes? O proyectil carai. de lume. Porque se botas unha bola de lume ahora mismo estaría super rota. Sí. Bueno, gústame chamarlle pequena bola de lume. Eso está mellor, moito mellor. Vale. Pues... ¿Otra? Al mismo. No, al otro, venga. Veo que se sepa, o que hay varios, y como que instintivamente ya a lo otro que veo, ¡bumba! Otra bola de fuego. Empecé. Sí. Vale, é dicir, non é moi difícil golpear este tipo de vermes porque moves moi pouco e son moitos. Ainda que non o queira, sempre lle pegas a algún. Ben, algo máis? Móveste. Sí. Los estáis viendo, ¿verdad? Yo... Bueno, cando impacta a pequena bola de lume, ven os teus compañeiros. É tanto que sí. Bótome para atrás. Aí, quédome aí. Vale. Roswell, acabas de ver agora como despois de que lanzara estas pequenas bolitas de lume empezan a moverse iracundos un enxambre de vermes roñentos que estaban a devorar os restos do cadáver. Ole, horrible. Vale. Podo golpear ca antorcha, non? Podes, é un ataque improvisado. É de facer un dado de 20, mais neste caso creo que vai con forza. Vale, esa é a única putada, pero pódelo facer. E o daño que lle faz é un dado de 4 de daño improvisado, pero conta como lume. O sea que sí. Vale. Me acerco Cliques. e golpeo. Eso é. Golpeo. Dalle, escribo por chat e xa che digo, xa aplico eu todo desde aquí. Que lanzo un dado de 20 encima. Sí, un dado de 20 máis a túa forza. Solo é a túa forza, porque non tes competencia con armas improvisadas.
Mais, espera, que non me acordo que forza teño, como non a utilizo para nada. Es de ter moi pouco, soname. Alto. Tes máis un, correcto. Pois un dado de 20 máis un. As probabilidades de dar, pois, non son moi altas en comparación con outras cousas, pero, hostia, tanto que non o son, Non das, Os bichos non se moven, pero ti móveste peor. Arre, carallo, meu fillo. Efectivamente, non lle das, non hai xeito. Algo máis? Algo máis? Non podo facer nada máis. Perfecto, pois... Fral, tócache. Ves estas alimañas, estos vermes que se dirixen pouco a pouco, imparables, hacia o teu compañeiro. Que mala suerte estou tendo hoxe, me cago en Dios. Non pasa nada, home. Hamos de ter máis oportunidades de ter mellor sorte. Madre, ¿desde dónde ataca? Non taco. Arre, hostia, lanza no... Ah, espera. Vouche preguntar unha cousa, sabes? Lanzas Sí. a lanza? Sí. Vale, perfecto. Daslle. Hai un problema. O sea, ahora non tes a lanza na man, tes que ir a buscala, vale? Pues Sí. Primeiro. Pero logo indo para ali, podes darlle un puñetazo e agarrala, non é moi complicado. O problema non é ese. O problema é que son moitos bichos. E por traducircho en mecánicas do xogo teñen resistencia aos ataques físicos. Vale? Polo tanto, os Vale. 6 de daño que lle faz redúcense á metade. Porque como son un enxambre e estás pegando, é como se estuveras matando de un en un aos bichos, sabes? Vale. Pero teches unha boa ñapla. Unha pena que se reducira. Vale, que faz? Acércaste. Moi ben. Hostia. Hostias. Mi Les meto un madriña puta que puñetazo. me fixo. Mira. Pero a lo Chris Redfield, ¿no? Un puño de estos que... Matáchelas. Me acerco a toda hostia y le pego un puñetazo que la reviento todas. Claro, o sea, ademais algo noxento, porque vos vedes como o vosso compañeiro se acerca e aplasta todos os bichos. Eu entendo, porque é como... A me gusta pensar que lle das un manotazo con maga aberta e va... O una, bueno, sí, utilizaría el pie también, pero O que queiras, o que queiras. utilizo el pie y las pisoteo. Arre, Una hostia. vendimia. Reventáchelas, O sea, o que lle acabas de facer é... Matabas a algún dos teus compañeros con esto, Ben. Sí. Vale, no, ¿Estás viendo? tócame a mí. Arre, hostia. Vou a facer unha tirada porque estes bichos non teñen inteligencia suficiente, vale? Pero Lume... No, non están queimadas, No, pero ao ver Lume como que irían hacia él, evitaría, ¿no? Pues te guiar por eso, Gústame o punto, pero gústame máis a violencia hacia os meus compañeiros. Unha criatura pode ter medo e o medo podese traducir de moitas maneiras. Pode ser escapar, pode ser pegar con máis rabia, sabes? En que tiña desvantaxe. Igualmente estes bichos son bichos. É como a luciérnaga que ve unha luz. Vale, teñen a suficiente pouca inteligencia como para que vayan a matar, sabes? Vayan a comer. Para eles non é matar, para eles é outra cousa que comer. Vale, un doulle a Fral, dous doulle a Rosval. Dous, Rosval. Vaya, Vas a ver vamos. como este enxambre vai ir aos peiños. Todos os peiños, non teñen máis alcance, vale? Non che dá. Podes ver como moitos vermes, pero moitos vermes se van acercando hacia ti, empezan a intentar morderche a suelas dos teus pés ou os zapatos ou a cobertura que teñas, vale? Por sorte, non che dan, xa sexa porque te apartas pos escudo para bloquear o que sexa. Bichides o daño que ten, verdade? Tede medo. É o que vos podo decir. Sí, Tede medo. 2 de 6. 2 de 6 e como non superedes o outro, co outros 4 máis. Ben, Oxalis, tócache. Adiós. No, veo cómo avanzan, veo cómo hacen los ruiditos de morder. Sí, claro. No, terror puro. Purificación. Purificación. Daslle. Madre, como... Moi pouco dano, moi pouco dano. Pero golpea e ves que son vulnerables ao lume. Faslle máis do que parecería. Algo máis? Sorpréndeme ainda así que sabe meter a tal hostión, O sea, que impresionante.
Nada máis, verdade? No. Roswell, tócache. Podría darlle así un golpe co escudo para empujalo para atrás. Se estarías gastando a túa acción de ataque para empurralo. Estarías facendo un xove, sabes, ao fin de contas. Merece a pena? Eu sinceramente pejaba o colume. Vale, eu enfocaríame ahora mismo en matar ou que me maten, porque como lle des colume non aguantan moito, Pois Además doulle coincidiu colume. moi ben que sacaras a antorcha, moi boa, moi boa. 20 máis 1. Joder, Non macho. pode ser. Pois sinto moito porque literalmente hai como un 60-70% de probabilidades de darlle coas túa tirada. É que se miras os números que saquei 3, 4, Sí. 2, É duro, É moi duro. É moi duro. e hai unha probabilidade de 1 entre 20. Sí. Non estás feito a pelear neste plano, é como que coa todo é moi raro. antorcha non é o teu. Non é o teu. A luz pega, cheo. Calquera, os bichos cheran moi mal, chamo como queiras. Ou directamente os vermes apártanse xusto no momento adecuado. Non ten por que ser só a túa incompetencia, senón a habilidade do inimigo, que neste caso é unha maraña de vermes, sí, pero bueno. Ou a incertidumbre de que nunca vin ese tipo de monstruos no outro plano. Efectivamente, estos son devoradores de carne pútrida. É dicir, Digo, van pasar fame. Thrall. Ou evolucionan. Thrall, tócache. Hostias. Ok. Joder, o noso compañeiro que non para, Este mal non para, Este man non para, dixo. Esto es pajolle máis daño cos puños e cos mans. Poulle dar así. Efectivamente, meteslle un puñetazo que... Arre, hostia, deixelas Con la mano diezmadas. abierta, pumba. E agora que máis? Podes usar outra vez o puñetazo co teu bonus. Vas, pa. Joder. Bueno, pues está. O comido polo servido. Eu só podo dicir eso. Bueno, Thrall. Outra vez, faz o mesmo de antes. Dalle así en plan... ¡Pa! Estou por todos lados. Otro pisotón. Pisotón. Joder. Dios. Pois, efectivamente, gañache do seu combate da mellor maneira posible. Bien. Este combate era máis jodido que as comadrexas. Eu vou vos dicir unha cousa. Isto deu o suficiente para subir de nivel. Instovos a que subades de nivel agora mesmo, vale? Que poñades as habilidades. E agora pregúntovos. Ides querer tirar a subida de nivel en plan que a vida subídela en base a unha tirada ou colledela media máis un? Da última vez... Explícame un poquinho a diferencia. Vale. Cando vos subides de nivel, os vosos puntos de vida poden subir a mitad do voso dado de vida. Por exemplo, se o teu dado de vida é un 6, é un dado de 6, suben 3 máis 1, máis o modificador de constitución que teñas, vale? O modificador poño ao final porque vale tanto para un lado como para outro. Por exemplo, vamos con Thrall. Thrall ten un dado de 10. Por lo tanto, cando sube de nivel, pode elixir subir 6 puntos de vida ou xogarse e tirar. Ay, y tiraría o seu dado de vida. Claro, tira un dado de 10 e se, por exemplo, saca un 10, leva 10 puntos de vida a maiores. Pero se saca un 1, pasa de ter 11 puntos de vida a 12 e perdería os 5 puntos de vida. Non, os 5 puntos de vida que gañaría por nivel. Por iso vos digo, isto é unha arma de doble filo. Pode darvos moitísima vida se tedes moi boa sorte ou non. Hostias. Neste caso non foi boa sorte. Bueno, non foi moito. Que O foi sea, un punto non subiu de nivel, vale. Estou vendo que Thrall non lle deu subir de nivel e simplemente tirou un dado de 10, verdad? Ah, vale. Ah, vale. Claro, Que suerte. claro, porque cando vos lle deades a subir de nivel, se vades a vosa ficha debaixo do 1, ides a ter ese máis palpitando, non? Pum. Sí. Vale, tedes Unha que flecha quedar aí. arriba. Eso é. Debaixo do descanso. ¿Qué le doy? ¿Nivel 1 o nivel 2? Le doy Pues, ahí. Cal. Añade 2 conjuros de mago a Claro, tu elección. o que os vai a preguntar é se queredes subir o nivel de monje, é dicir, aumentalo de 1 a 2 ou coller unha multiclase. Recoméndovos, xa que estamos empezando, seguir coa vosa clase. Non vos metades en multiclase, porque senón vamos a perder ahora moito tempo tamén. Select key point increase mod. Eso é, claro. Isto é o da vida. Como que as incrementalos? Tirando ou collendo o averaje?
Por defecto vais a poñer o averaje máis 1, vale? Se non tirando. Podes seleccionar un desplegable ou de rol. Rol, ¿no? Claro, quer rolear? Como che Salomón, vas a cagar na puta, Aí está o valiente. Outra vez. ¡Ala! Saliuches. Ah, no, era un dado de 8. Vale, perdestes un punto de vida, vale. Se hubieras collido o averaje era 4 máis 1. Polo tanto, en vez de ter 19, quedaste con 18 de vida máxima. Lóxicamente, non recuperamos toda a vida. Simplemente se nos suma o que gañamos. Sabas neste caso, como sacou un 4, súmaselle 4 máis o modificador de constitución e gana 7 puntos de vida máximo. Bien. A maiores, Sabas, eres nivel 2. Sí. Gañaches un collón de cousas. Gañaches os puntos de concentración. A furia, perdón. O flurry of blows, é dicir, a ráfaga de puñetazos. O step of the wind. A defensa paciente. Gañaches moitas cousas. Botei un ollo. Pero onde está eso? Mira, na túa ficha, debaixo do icono da mochila, o de rasgos, se lle das, Sí. vaiche aparecer Monk Features. E vaiche aparecer Vale. Focus Point. É dicir, ti ora tes puntos de concentración. Ti no combate, nunha acción, podesme dicir, vale, Kike, pois métolle o copao ao man e vou a gastar un punto de concentración para usar como bonus action o Flurry of Blows. Que fai o Flurry of Blows? O Blows, perdón. Vai facer que en vez de pegar un golpe, pegues 2. Vale. Eso está moi ben. Pero que pasa? Vas a ter que gastar o recurso que é o punto de concentración. Vale. Vale, o sea que sería como el ki, ¿no? Sí, son os puntos de ki, correcto. Gastas un punto de ki para pegar 2 veces. Ou podes gastar un punto de ki para ser máis defensivo. Ou para correr moito máis. Porque a maiores de Flurry of Blows, tes Patient Defense, é dicir, defensa paciente, vámoslo a traducir porque me parece máis gracioso. Defensa paciente. Vale. E logo tes o paso do vento, non? Paso do vento. Vale. Recomendo que vayas collendo texto e o vayas traducindo se tes algunha dúbida, porque estos son 3 habilidades moi boas que se poden utilizar como bonus action. Están moi ben. Sí, gastando un punto de ki, ¿no? Correcto. Solo tes ¿Cuánto 2. gana? 2, ¿no? E claro, para recuperar os puntos de ki tes que facer como mínimo un descanso curto. Vale? Descanso curto ou longo. A ti ben che van usarlos nun combate e logo descansar, porque se recupéralos todos. Tamén che digo, podes repartilos, podes dicir, vale, neste combate non uso, non vamos descansar, e logo, sabes, repartilos como queiras. Ráfaga de golpes. Vale, entendo. Vale, pois aí os tes. Son 3 habilidades moi boas. Vos, compañeiros, estade subindo nivel 2? Sí, estoy mirando los hechizos, Mi de hecho. Ai, me cago na puta. Outro que perdeu 3 puntos de vida. Valerosos, así me gusta. Máis fácil a min para matarvos despois. Eu non hai problema. É máis fácil os adaptados. Bueno, é moito máis entretenido os adaptados. Sí, a recompensa tamén é moito mellor, porque se che Es que sale yo tenía ben... pequeña duda de que como son tan fácil de matar, quiero decir, a que me den unha merda de puntos de vida, vou morrer igual. Que máis me dá? Esa é moi boa. Tira aí, Josebi. Moi boa. Vamos. Va. Vale, e agora ben, a ti, Josebi, non che vai a puñer feitizos, vale? Tes que ir a táboa de feitizos sí, como do fixen hasta mago ahora. e meterte un máis de nivel 1, vale? Bueno, pues na media, ¿no? Sí, perdeches un punto de vida, porque de outra maneira Perdín. dache 4. Pero non é a mitad do... Eu É a teño metade 26. máis 1. O averaje é a metade máis 1. A metade máis un. Sí. Eso é a metade sen nada máis. Claro, correcto. Mais a túa constitución. Joder. Literalmente nestas tiradas todos perdechedes bueno, menos Roswell que perdeu 3, os demais perdechedes un punto de vida por coller a media. Non pasa nada, é normal, é dicir, se tendemos ao infinito, a longa debíase de equilibrar, vale? Pero estamos no medio dunha mazmorra. E aquí as cousas non son xustas. Moi ben. Oxalis, mentres te apartaches para atrás, vale, agora que estás aí, podes velo un pouco mellor. Seguindo esa rendixa de aire, coas mans, cos pés, co que queiras, coa parte do corpo que queiras,
daste conta de que isto é unha porta. É unha falsa porta e acabas de descubrir o seu anclaxe. Só tens que pesar... Nada, apretas un pouquiño unha losa e poderías abrila. E é o que faz. Una cosa que me estoy dándome cuenta ahora. Dime. Aquí, en las características de la especie, Sí. pone que tengo visión nocturna. E tela. O sea que podría ver sin la antorcha. Sí, correcto. A visión De feito- nocturna é ver en gris. Vale. De feito, se apagáramos ahora a antorcha, cando ti baixaches aquí, ti estabas vendo toda a sala. O que pasa é que a sala non che... A ver, as liñas son azules. Ti estabas vendo gris. Deste azul ao gris non se nota moito. Vale. Vale, sí, entiendo. Pero tranquilo Vale, que xa has de ver. Xa has de ver. Non te preocupes. Entre entre es que si as habilidades de arcano e investigación úsase moito máis, verdad? Sí, polo xeral, o que está agora mesmo neste partido fexedes bastante investigación, máis que arcano, o sea que, sí. Veña. Vale. Perfecto, O sea, os feitiços xa quedan aí de tal. Pois cando arrecuei e me puxen contra a parede, Ajá. puiden sentir unha leve corriente me recorría o pescozo e ao darme a volta puiden apreciar unha pequena rendixa e o cal ao pasarlle a man toquei madeira cando non hai madeira aí. Chicos, que alguien ha intentado... Esto es una puerta, pero está oculta a la vista. Alguien se ha tomado el esfuerzo de ocultar esta... Creo que... Os dejaré a vosotros abrirla, pero creo que aquí podría haber alguien o algo que no quieren que veamos. Retrocedería e iría, de feito, pasando polos vermes mortos ata o cadáver, porque dixestes que tiña equipo. Correcto. O equipo que podedes sacar deste cadáver é unha armadura de placas. Alguén a vai coller? Creo que ningún de vós podedes levar unha armadura pesada, vale? Eso xa vos lo vou adiantando. Pero estas cousas podense vender. Se o máis estuvo cargado hasta arriba. Sí. Eso é certo. Canto pesa a armadura de placas? Creo que 45 libras. Dame un segundiño. Anda aí en blue. Vamos a mirar. E que pasa se chegamos ao primeiro tercio do teu peso? Movedes vos 10 pes menos. Vamos 4 a casillas. mirar. No, 65 libras, ainda peor. Davos 18 de armadura, pero... E vale 1500. 1500 euros, E despois había tamén nada, o sea, un escudo e un Está mandoble. inservible, estou completamente. Ah, O único que podedes rescatar é tedes que sacar o cadáver a plate armor. Armadura de placas. Moi boa que armadura arma? pesada. esta armadura ¿no os valdría ninguno de vosotros? Parece que está en buen estado y se ve, la verdad, muy... No, buena. a mí no me sirve de nada. Ah. ¿Qué armas le pagaba? Yo te digo, un arma. Aquí, o sea, o que estaba aquí. Mano, Sí. unha espada longa. No hay Podría nada que ser. me interese. Non é sutil, non poderías poñerlle a destreza de momento. Claro. Vale, entón
Vou vos preguntar. O Xali xa vos dixo que é unha porta oculta. Sabedes como abrila. Queredela abre? Cosa difícil. No, yo intento abrirla. Sí, no, que intentar no. Se quer, ábrela. Bueno, la abro. Bien. Compañeiros, cagástedes. Bien. Cando abres a porta, ¿Qué? cando abres a porta, ao fondo, vas a ver unha sala moito máis grande, non vos vou a deixar mover, e de repente podes ver como hai 3 persoas, 2 bandidos e outro que está dando unhas ordes, que xa tiñan as armas sacadas e preparadas por se abriredes. De feito, o primeiro que vas a ver é como che lanzan un virotazo. Bien, de novo, vamos a lanzar a iniciativa, amigos. E vos con desvantaxe e eu con vantaxe. Desde logo, vos con dade desvantaxe. control e eu dou a alta. Porque estaba outra cousa e nin siquiera me enterei de que abriu a porta, cabrón este. Iniciativa con desvantaxe e con control, non si? Sí, A ver. Deixa de apartademe aí os dados, só. arre hostia. Isto que foi un 13? Non, foi un 1. Sacaches un, meu fillo. Sacaches un. É que como hai tanto dado en pantalla... No, sí, pero fíjaste no chat. É cabrón moito antes, Xa. Vamos a poñer a seguinte canción. Esta é boa. Menos mal que teño o volumen case ao mínimo. Tral. Problemas, E problemas Ya bons, veo. ademais. Porque o que lle toca é ao líder. Podes ver a súa cara de draconiano como apunta hacia ti. Saca o seu arco longo con multiataque. Cuidado. Que non me dis. Eso creo que che dá. Me. Dache. Mi madriña vai a hostia e le valches. Volveche a disparar. Dios. Tral. Ao chan. Ben, cando vedes ao vosso compañeiro abrir a porta, o que sucede a continuación é que 2 flechazos dun arco longo lle dan, impactan, para que acto seguido o voso compañeiro caia ao chan. Vouche poñer trone, porque estás tirado no chan, acabache de deixar inconsciente. É agora- orco, ten un golpe de vida. Ai, é verdad. Es verdad. É verdad, moi boa aí, gracias. Non me A súa acordaba. raza. Vale. Fral, que toca facer? Resistencia. Dígoche unha cousa, Fral. Mira, porque hai dúas cousas que eso tampouco sabe José e acabo de velo agora. Ti tes afortunado. Vale. Sí. Ben, con afortunado, se lle das clic dereito pa velo, vamos a poñer no chat para que o vexamos entre todos. Display en chat. Vale. Traducincho outro día porque parecíame bastante interesante. Ti tes X puntos de sorte, tes 2. Ti podes decidir gastalos para facer que unha criatura teña desvantaxe contra ti a hora de atacar, ou que ti teñas vantaxe. Tes Entendo. 2 puntos. Ti ahora mismo podíasme dicir, no, gasto un punto de afortunado e ese man co último golpe que me iba a dar tira con desvantaxe. E eu dixoche, me cago na puta nai que che fixo, tiro outra vez con desvantaxe. Algo así como inspiración. Sí, correcto, pero pódela facer para beneficiarte a ti ou foderme a min. Dígoche porque ahora mismo podesme dicir ai, que si vou usar isto, vouche foder un pouco, non quero que me mates. Falo. Sí, para joderte, sí. Ben, así Obligarías eso a- é importante. Vale, vouche retirar os puntos de vida que perdeches e dixo, cago na puta, que afortunado este man. E volvo a tirar. Pois sí. Pois mira. Pois efectivamente. Vale, e agora, como usaches, vouche sacar un uso. Isto podes usar ti, vale? Isto é como se fora Sí. unha habilidade. Podes ir abaixo de todo, daslle clic e disme, Kike, vamos usar isto. Efectivamente, acabaste de salvar por usar o teu rasgo. Bien. Ahora a maiores, o que dicía Josebi. A ti cando che mato, cando eu che dixa, vai, a sabas, que este esto chan, ti disme, eu son un orco. Cando eu vou ter resistencia implacable. Cando quedes reducido a 0 e non morres directamente, vale, non che boto un raio que literalmente che desintegre, podes dicir,
aquí poño o peito. E poste un punto de vida e non caes. Vale? Vale. Perfecto. Non o vamos a activar porque non che acabou de golpear por o suertudo que es. Vale. Ahora ben. Claro. O turno deste man acabou. Pero do outro. Do outro acaba de empezar. Tral. Podes ver como un bandido un pouco menor. O un semielfo desgraciado. Un retaco. Saca a súa balesta. Apúntache a ti. Que suerte tes. Que afortunado és, meu fillo. Que afortunado és. Non che dá, Non che dá nin de velas. Tral. Un virotazo, o sea, un flechazo dun arco longo deuche e sentíchelo. Outro esquiváchelo de milagro e o virotazo que che meteu ese man nin che deu de lonxe. Que faz? Tes a 3 mans diante túa e o outro está a punto de actuar. Este está a punto de actuar. Eu só quero dicir, cuidado a onde esquivas que estou eu detrás. Sí, eso é certo. Non xogamos con esa regla opcional, pero cuidado se chegamos a facelo, Ti decides, camarada. Xa tes a lanza na túa man, ¿Puedo cerrar la puerta? Sí, claro. Pues cierro la puerta, me echo para atrás, cierro la puerta Oh! y... Podes decirme... Eso cuenta como acción, ¿no? No. A pechar as portas é interacción. Pero moi boa. Vale. Moi boa porque podes decir, vale, pois quedome aquí e preparo a acción. Efectivamente, Un ejemplo, pero ¿no? Claro, me quiero preparas echar una acción. poción. Vale, moi ben. Primeiro usas o bonus action para curarte, quedaste ali, preparas a acción e cando alguén pase a porta, ¡pah! Soltas a acción e das unha Efectivamente. opción. Entonces, utilizo aquí... ¿Cómo uso la poción? Apúntate a ti mesmo, clic en riba túa. Daslle a T Vale. para apuntarte. E ahora, no inventario, vas á poción e daslle como se fora unha habilidade. ¿Capacidad de uso? Sí, tes que consumila, claro. Moi boa, curaste este 7 puntos de vida. Moi ben. Vale. Genial. E Algo agora- máis? Ou preparas a acción, non? Estás preparado Preparo para cando veña? acción. ¡Pa! Vale. Ahora, cando vexas un man cruzar a porta, se me dicir, preparei a acción, voulle dar un cañonazo no peito. Vale. Polo tanto, tócame a mí. Bien. Lógicamente, este bandido vai tirar a súa balesta, non o vedes, vai abrir a porta e co cimitarra metes aquí. Ahora ben. Pégalle, Ah, tengo apunto, ¡plá! E dalle un ostión. Podes darlle co pau ou ca man, o que ti prefiras. Non podes usar Flurry of Bows, porque estás fora do teu turno. A bonus action non o podes No, usar. empujar y derribar sí, ¿no? Sí, pero non lle faz dano, Ah, vale. No, pero Mira. lo dejas. ¿Derribar qué es? Lo dejas. Capacitado. Ti... No. Derribado, perdón. Claro, derribado o que fai é que o tío este no chan. Os ataques a melee, vale? O que van a facer é que teñan vantaxe e os ataques a distancia desvantaxe. Polo tanto, Vale. se ti o derribas, ven o teu compañeiro Ross, vale? E di, buah, pois voulle pegar con miña daga. Ten vantaxe para pegar, vale? Va. ¿Y agarre? Agarre é para que non se mova. Telo, agárralo e telo aí contigo. Se, Vale, entiendo. o sea, impides que se mova e vaiche golpear a ti, sabes? É dicir, non se pode Vale. mover. O no seu turno vai a ser non moverse. De feito, que está guai, moitas veces o que fan os monjes, se teñen unha habilidade moi alta, non lle das. Ai, polos pelos, O man cheiroso que ibas a facer, viu con cuidado para aquí, entrou desplegando a súa cimitarra, e por 1 milímetro non lle das. E lo que vai a facer é devolverche coa súa cimitarra. Eso dache, Eso dache. Menos mal que te curaches, amigo. Porque non che chegas a curar e houberas estado no chan. Así che podo decir. Roswell, ves que o teu compañeiro, en que tuvo moi boa estrategia, non tuvo a sorte da súa man. Para ser o sortudo que é. Polo tanto, que faz? Tamén che digo unha cousa, Sabas. Ahora mismo podíasme haber dito, uso a miña suerte para poñerlle desvantaxe ao bicho. Ou ao revés, uso a miña sorte para pegarlle máis. Ahora non che vou Pero la deixar facer. suerte. Pero la suerte esa. Se restaura. Sí, home, sí, claro. Ah, sí. vale. No sabía Claro. que se restauraba tampoco. Restaurase cada descanso longo. Vale, sí. Me imaginaba algo así.
claro. Podías haber usado para volver a intentar o agarre e así anular a súa acción. O... Sí, sí, no, pero- agarre non che saca acción, Bueno, deciré Fai con... que se mova cero, pero non que a súa acción sexa nada. Roswell, é o teu turno. Vale, me acerco aquí. Ajá. Podría soltar a antorcha e pegarlle cada Sí. Estamos iluminando. Vale, solto a antorcha, que A non sei se solta ten que pasar podela con soltar mentre estás facendo o movimento, quedase no chan e ilumínamos, non te preocupes. Pois sería aquí e un True Strike aí ca baja. Dai aí. Dios, que vos se volveu o True Strike en comparación a antes, meu duro. Moi boa, Ahora moi boa. Ahí, qué buena, tío. Ai, menos mal, va. Moi ben, boa hostia lle meteches. É dicir, non o matas, pero podes notar que está moi ferido. Algo máis? No, porque tampouco podo usar a acción adicional para darle unha poción a Thrall, non? Sí. Estás a 5 pés. Porque Apunta. pensei que era unha acción. No. As pocións son como no Baldur's Gate. As reglas cambiaron para que fora así. Moito mellor, na miña opinión. Vale, e dou unha poción aí a Thrall. Correcto. Apuntas, daslle, pa diante. A beber así da main, xa. Como diría a miña primiña. No, curaste. Está ben. Estou chutroleando. Moi ben. Thrall, estás reconstituído ao 100%. Impresionante. Moi bien. Oxalis. Cuidado, Cuidado que estes teñen unhas intenciones homicidas. Bueno, homicidas. Non o fan sin querer. Pero xa se me entende, non? Vale, que son o que hai aí? Mira, Personas? atrás Humanos? si son humanoides, son persoas, son bandidos, vale. Este de aquí ves que é un bandido que é un mediano. O de atrás é, de feito vamos a poñer no nome. Mediano. Vale. Este de aquí atrás é un... Habíamos dito que era un semielfo, non? Sí, correcto. E logo, atrás de todo, o que meteu eses flechazos, non? É un dracónido. Vale. Muy bien. Bueno, non puden ver o color do dracónido, así que É amarelo. amarelo. Este é amarelo, porque xusto coincidiu co token que ten, o sea que vale nos ben. Muy bien, pues... Pero polo aliento, a magia, o elemento que ten. Bo punto. Vale. Oye. Ángela, entonces. Va a ser así. Bien. Voume poñer... Vou soltar o bastón, vou sacar a daga e voulle facer un true strike cunha daga a distancia. Vale, pode ser. Non letal. Vale. Place item here to enchant it. Andes... Arma. Madre mía, meu Xesús, a puta que me fixo. ¡Oh, Dios! Vale, non é o máis un porque non che puxo... Vale, claro, xa sei por que non che cambia o dano. É porque estás usando a daga normal. Vale. Valo matar igual, vale. É un 2 de 4, en vez de máis 1 é máis 4. É dicir, faslle 10. Este man cae ao puto chan. Vale, vou non poñer inconsciente. E ao chan. Un menos. Algo máis? Vale. Sí, o movimento que este fixen foi para ver aí. O que pasa é que agora quédame eso. Ajá. 1, 2, 3. Uf. E despois irían eles. Vale. Aí estás vendo ao
Sí, que fixen eso para poder velo, pero claro, facer eso pois xa me cajei porque movín unha... de feito non teño por que mover dúas aí, Sí, non? Pode ser non unha. pasa nada. En chico de como 10, fixaches 5. Quédenche... Non Vale, está vale, vale. sobrecargado, non? A ver se No, miro. no, no. Non collen nada. No, por os pelos Pero non. por pouco, non? Correcto, por pouco, pero non estás. Por lo tanto, Joder. quédenche aínda 25 pés de movimento. Eu recomendo que non te poñas tiro. Recomendación de máster. Vale, a porta hacia que lado abre inflúe, non sei, porque dun O que lado... ves, literalmente. O algo que ves está aberta. pero abre para que lado? De verdad, non está aberta de todo. Vou a abrir de todo se fai falta con muñeco e vouche disparar, polo tanto, cuidado Vale, de te da pos. Eu xe che vou Da advertir. igual. Vale, vale. Entonces, movime 5, Correcto. Quedenche Do. 25. 3. Os magos son uns Vale, perfecto. carameliños Mira, para min. Móvete. Vale, 10 pés irían, Sí, 15 pés, sí. vale. Esto canto alcance tiña de hasta 4. Botache xa un feitizo, cuidado. Non podes botar un feitizo de nivel 1. Por outro strike. Claro, Claro. xa botaches un feitizo. Non se pode botar Entón, máis de un unha feitizo acción. por turno, amigo. Si que é Pero certo que podes gastar, minto. Podes facer un feitizo e un country como bonus, ou ao revés. Un country e feitizo. Sí. Sí. Entonces Claro, sí que podo que facer moi feitizo. lanzado, dijo, cuidado. Pero entonces sí que podo facer un feitizo, ¿no? Porque o cantrip é True Strike. Sí, pero o True Strike é unha acción. Que feitizo podes facer como bonus para facer un dano? Vale. Ainda que usaras a daga, que a daga se pode usar como bonus, vale? Sí. Non a usaches como bonus, usachelo como unha acción usando o feitizo de True Strike. Pero eso non implica que foi un ataque cun arma lixeira. No, non podes aplicalo, non é unha cousa en riba de outra. Polo O menos sea, o True Strike, ainda que sexa un arma lixeira, non te permite usar unha segundo ataque. a túa arma lixeira, vale, ti pódelo usar nunha man ou outra, vale? Sí. O True Strike como conta? Con acción. Sí. De feito, vamos a miralo, sí. De feito, contache como un action. Sí ou sí. Sí. Sempre que uses True Strike, ainda que sea cunha arma que poda ou teña a etiqueta de lixeira, vai Sí. consumir a acción. Polo tanto, a acción Vale. xa tes consumida. Vale, acción teño consumido, pero acción adicional, ¿no? No, correcto. Yo siempre. A arma... dis algo, Sabas? No, Creo que está falando. estaba- No, continúa. Entonces, como ataquei cun arma lixeira, Sí. podo usar a acción adicional Sí. para facer un segundo ataque. Vale, eso sí, aí sin ningún problema. Correcto. Pois é o que iba a facer. Vale. Pensaba que querías Oi. botar un feitizo. Dai, entón. 3, 4, 5, 6... 3, Aquí el máster quiere hacer trampas. Sí, no, sempre que podo, a mínima. Eu sempre que podo. O sea, que tedes que ir virme estudiados. 1, 2... Ahora él coge una piedra y se la lanza al máster. vai ter que ser con desventaxa, supera os 4 campos. Bueno, igualmente tes unha oportunidade para golpear, sabes? Che. Vou intentar dar. De feito, son 3. Dende aquí non podo interactuar ca porta, non? Si? No, tes de que acercar máis. Pois, Pero podes vale. acercar, está inconsciente. Písalo, sabes? Un pouco de pisar Sí. o cuello. Vería aos dous que teñen, como están? Intactos. De feito, o máis amenazador probablemente sexa este, que foi capaz de, en menos de 6 segundos, disparar 2 veces. Vale, sí. Vou intentar endosar unha daga a secas. Dalle. Sería con control, non sei? En principio debería hecho facer automatismo automáticamente, pero sí, dai a control, así nos evitamos calquera cousa. 2 de 20 más 1, one-handed public roll con disadvantage. Sí. De feito, aquí atreveríame a dicir que non é máis 1 máis 2, sería máis 1. Por que? A bonus action fala coa man que non é a diestra, vale? Non é a habitual. Ti tes unha man dominante frente a outra.
Cando utilizamos o light, vale, ese rasgo, estamos utilizando a outra man para facelo rápido. En principio era así, vale. Polo tanto, igualmente non ibas a dar porque é con desventaxe, que fas? Fallaches. Pecho a porta Pecha a porta. e métome aquí. Moi bien, moi bien, moi bien. Tócamelo. Escoitades un ruido por detrás. Ala. Vai escoitar o ruido do arco caendo no chan. Sacar a súa cimitarra. Vale, vaise poñer aquí. E agora vamos facer o que a mí me gusta, que é tirar a vida ou a morte. 1, damoslle a Roswell. 2, damoslle a Thrall. ¡Venga ya, tío! Vaya putada, amigo. Joder. Bien, multiataque. Vai dar 2 golpes co súa espada curta. Hostia, vimos 20 cerca, Non che dá, de sorte. Parece que o escudo valeuche pa algo. E este segundo golpe... Que sorte, Que sorte tes, fillo de puta. Ves que mo das os tajazos, pim, paf, e bloquealos ou esquívalos como ti queiras. Bloqueo con escudo aí, pava. Vale. Ahora vai a ver o seu compañeiro. Botoulle un berrido. Ei, pra aquí, abátaos. E vais vir aquí, vais a poñer enriba do seu compañeiro. E vais mirar a vos tres. E vamos a facer outra vez a tirada da morte. Que afortunado, Vale, é mala sorte. creo. Péguenle, ten unha armadura brillante. Tes a sorte de que a túa armadura brillante protéxeche bastante ben. Thrall, tócache. Ves aquí estes dous malandríns? A ver. Esto está trucado, ¿eh? Sí, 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 sí. O teu favor. Ao meu, sempre. Molaba. Ujú. El otro está aquí, que no lo puedo marcar al Espera un momento. otro. Ahí estamos. Vamos a apartar este men. ¿Podes ahora? Vale. Le voy a dar con la danza del monje. ¿Danza? Eso, Del monje. Arre, hostia. Joder, vaya sorte. Vaya hostión lle acabas de chimpar. Así che digo. E agora, por exemplo, podías decir: vale, Kike, vou usar o Flurry of Bows, a ráfaga de golpes, para golpear a este tonto que tiño diante e ao seu compañeiro. E golpeas 2 veces. Vale, Gastas un ¿cómo lo punto. utilizo? Mira, primeiro vas a usar a ráfaga de golpes, dalle usala, e reduceste un punto do punto de focus, punto de ki. Vamos a chamar punto de ki. O sea, espérate. Key point. Porque solo puedo marcar a uno. Sí, sí, vamos un por un, vamos un por un. Correcto. Rafa de golpes. Pero le doy y me sale Rafa de golpes. Capacidad de uso, le doy. Sí, sí, sí. Vale, perfecto. Vale, ese é o primeiro golpe, non lle das. Ahora, queres usar o segundo golpe con ese man ou co outro? Con el mismo. Vale, pois fai un golpe normal. Un armed strike. Ay, mierda. Non pasa nada. Se che consumiu outro punto, xa che poñeu de volta. Se efectivamente consumiu os 2 puntos. Vale, daslle. Mátalo. Putada que tuveches que gastar os 2 ataques nesto, pero a ese man... Ese man palmou, amigo. ¡Ah! Algo máis? Gasté la acción acción adicional. Podes te mover. Ou pechar a porta outra vez, se queres. Me muevo para Pa aquí. Vale, Me móvete. muevo para aquí. Para aquí. Ataque de Cierro la oportunidade. puerta. Ataque de Toma. oportunidade, amigo. Hostia, o máximo El de daño. Arriba. Una puta night que me pariu. Caralho. En realidad En realidad la era broma. oportunidad. A ver, Era la coña. queres botar Era- a suerte ou non? No, era la coña, la verdad, pero bueno.
Sí, hizo la coña de me voy y cierro la puerta. Claro. Pero bueno, Ah, unha pena. Pois mira, esta non che vou pasar, porque o crítico poucas veces me sale a min. Vou ser un fillo de puta e vou che poñer xusto ao outro lado. E pecho che a porta. Y escucha un hijo de puta y gasta la suerte. Ah. Ríome moi malvadamente. Perfecto. Gástala. No, xa está, xa está. Xa houve tempo Ala. para gastalo. Vale, vale. Pronto máis mans. Bien. No te preocupes que también tengo algo preparado para ti. Moi bien, moi bien, moi bien. Este man está inconsciente, por lo tanto, non se vai levantar. Roswell, tócache. Viches o hostión que lle meteu ao teu compañeiro? Cabreado de que todos me estén atacando a min, tocándome os huevos, cojo un aí, intento chantarlle o cuchillo no cuello. Con toda a furia. Cago en vuestra puta vida. Dalle, al fin. Vale, fase moito daño, pero non é suficiente para aniquilalo. El É vai como é un enfocar arma. en ti. Dime. E como é un arma lixeira, o bonus adicional, Vouche fazer unha pregunta. O sabe que Dime. tiña na outra man cando lanzou a Eu daga? nada. Eu teño, o sea, soltei o bastón, que é o único que levo nas mans, Ajá. para deixar as dúas libres, e cunha lanzar a daga e con outra. Bien. Pero cogiste el bastón. Roswell, sacas tu escudo da man? No, non as teño en riba xa. nada. Prefiero quedarme aquí estudando moi mala pero- suerte, así que prefiero quedarme así. No, Oye. podes dallo, ao mellor con sorte e metes un crítico e mátalo. Ao mellor. Un pequeno, unha Non pequena me matiz. tengo moita suerte ahora mismo, así que no. Moi bien, moi bien. Eu... Da igual. Moi bien, pois... Oxalis, tócache. Confío en Sally. Muy bien, muy bien, muy bien. Pois... Podría ser fuerte e ir ao seguro. Vamos a asegurar a kill, non? Mellor, porque como lle toque de volta, vou repartir uns leñazos... Ui, diñe sin querer. Vou repartir uns leñazos que flipades. Bien, pois vai ser esto. Voy a canalizar un Ajá. rayo de hechicería no letal. Ok. Ese pavo que equipo leva? Unha armadura de coiro. Podes fijar. De coiro. Bueno. Era por Vas a rolealo como... gastar o feitizo de nivel 1 a este punto de combate para intentar matalo, en vez de xogarte con Firebolt. Non sei canta constitución ten. Non sei se está... Tírame medicina. Voucho facer... En principio poderíamos gastar algo para tirar esa medicina, pero ti podes ver que está mal ferido. O Witch Bolt non é necesario. Sería medicina ou investigación? É medicina. Bueno, ahora. Vale, efectivamente. O Witch Bolt quizás é virse moi arriba, porque con un Firebolt... A ver, tens que ter moita suerte co Firebolt, vale. Pero o Witch Bolt vai non deixar a mitad de vida, vai gastar un feitizo de nivel 1 que podes manter durante moito tempo. Tes razón. Te está comiendo la cabeza, quiere matarnos. No. Gastaste un feitizo de nivel 1 para facer os misiles mágicos, pero bueno. Sí. Dalle aí. Que che vai preguntar cantos tiros que pegarlle, non? Ou... Sí, se me salto o muerte e inconsciente. Sí. Voy a dar. Sí. Home, xa que solo queda ese, vais a pegar todos os tiriños. Toma. Vale. Cuidado. Lo favorito de Oxalis. Me mataron enemigos con daño criminal. No. Fixeste daño criminal porque non che fixo as tiradas. Mira, fíjate, fixaste 5 no primeiro, 5 no despois, 5 no despois, acacheche 15. Sí. Claro, é un dado de 4 máis 1, non é facerlle 5 en todas as tiradas, cuidado. Vasme tirar 3 dados de 4 e sumarlle 3. A ver se morre. 3 de 4 máis 3. Eso é. Claro. Neste caso, mátalo xustiño. Pero chegas a sacar 2 puntos menos e non o matabas,
Porque este suma un de 12, outro era 2 de 12, ¿no? Correcto. Para gastar o mismo. Bueno, así Dixeras por... daño non letal, lembro, verdad? Sí, claro. Moi ben. Compañeiros, aquí acaba o combate. Vamos a asignar experiencia de novo. Autoasignamos. Tral, cando atravesas a porta, vou te dicir antes de que fagamos as tiradas para escañar sobre estes mans, podes ver o soto, non? Unha Pero- cámara iluminada. E algo que che recende bastante ben, que é o cocido que están a facer aquí. Pero antes de eso no puedo matar al que tengo delante. Queres matar ao que estaba tirado no Sí, chan? quiero matarlo. A quen? Ao que estaba no chan. A cal deles? Porque Realmente hai dos estaba aquí. inconscientes. Realmente estaba aquí. Puxo no aí para que non, sabes? Non Ah, me es verdad. necesito. Los mato a los dos. No, no te dejo. No te dejo, porque... ¿Pero qué haces? Son los bandidos, tenemos que llevárselos. Son las pruebas de que estaban haciendo lo que nos mandaron a hacer. O... han intentado matarnos. Yo Bueno, los voy a matar. Pero podemos sacarle información, Thrall. Mm. Pero solo hace falta uno. Deja al jefe. tú has asesinado a uno de ellos. Míralo. No te Te voy a pienses dejar, te voy a dejar tocar a escoger. O ninguno. matamos a uno de ellos o mato a tu comadreja. Muy bien, y yo te digo, no me obligues a tener que incapacitarte. Dios. No me obligues a mí a dejarte inconsciente. O si no, la muerte. Que va un momento duro. ¿Qué ganas matándolo? ¿No ves cómo nos han dejado? Bueno, claro, a ti no te han hecho nada. Eso te lo puedo sanar yo. Y te dejaré como en el mismo momento en el que llegamos aquí. Solo te pido que me dejes Vale. llevar de estos dos a que le den Está bien. justicia. Está bien, Australis, te dejaré que te los lleves. No haré nada con ellos. Pero si por culpa de ellos tenemos algún problema más adelante, yo mismo te mataré. Yo me encargaré de que no sea así. Ya rápidamente los inmovilizo como pueda. Creo que no tengo ni cuerda, pero bueno. Vamos a movernos todos para a sala máis grande, que creo que vai ser máis adecuado. Vale, vou vos a describir que é o que tedes e aí podedes traballar un pouco mellor. Vou vos mover aí os moñiquitos. Vale, o que está morto obviamente vou no deixar por aquí, ao lado do cocido, pero os outros dous non. Vale, antes que nada, vou vos describir onde estades. Esta cámara está iluminada por fachos. Foi no pasado un gran soto. Moi ben, moi grande, bien. Pero, desde esa grandeza, transformárona nunha zona habitable. Hai 10 literas que se aliñan na parede do sur, cada unha cun arcón de madeira aos seus pés. Unha longa mesa de cabalete de madeira, algo moi improvisado, está rodeada de vellos taburetes e domina o centro da habitación. Hai cubertos de metal, cuncas, pratos sucios que repousan enriba da mesa. Hai unha cociña económica preto da mesma, e sobre esta, algunhas potas cos restos de comida recentemente feita. A maiores, ao lado, hai un gran xamón que colga dun cordel xunto a este braseiro. Hai un tramo robusto de escaleira que leva a unha parte superior, é aquí o que vedes, aquí á dereita. E dúas portas de madeira atópanse no lado leste da estancia. Vou vos a mover un pouquiño para que o vexades. Son estas dúas, esta de aquí, que se estaba aberta, e esta de aquí abaixo. A que vos chama máis a atención é a porta situada á vosa dereita de toda. Porque nela vedes que hai distintos travesaños sostendo uns soportes, sostidos por uns soportes, e a palabra perigo garabateada con xiz sobre a porta.
podedelo entender porque está en común. Ben, agora comento vos outra cousa como máster, é que os baúles pódense abrir, non os puxen físicamente para que non mos luteedes, como melóns. Vale? Polo tanto, tedes que facer distintas tiradas. Eu son, persoalmente, prefiro facer unha tirada para todos, porque se tedes que abrir 10 cofres tirando, a mí dame un pouco polo cu. Vale? Polo tanto, estedes aí. Atáchedes aos mans. Están, vamos a decir que, sabes, ou preparachedes da mellor maneira posible, xa sexa co que tiñades nas mochilas ou que vaides atopando por aquí. Gastades ao mellor uns 20 minutos atando e preparando cousas, vale? Porque vos queredes asegurar ben. ¿Me puedo llevar el jamón que está colgando? Sí, podelo popar e podes coller o cocido que teñen aí, Mentre están eles... También quiero el cocido. Todo, queres comerlo todo? No, quiero el cocido. A ver, espérate. El cocido me lo como y el jamón me lo llevo. Ves que un empeza a gritar: "Están roubando comida! Están roubando comida!" No, Eu quero facer unha investigación. As camas todas foron usadas recientemente. Quero dicir, toda a totalidade das camas, nótase que alguén Sí. estuvo nelas. Sí. Non fai falta que tires. De feito, estaban a punto de facer de comer, por o que podedes ver, e algo os alertou. Obviamente, aquí falta xente. Vale, decir. Aquí, sí, que o que iba a decir, a juzgar por el tamaño de la habitación y el número de camas, creo que aquí hay más gente y solamente nos hemos encontrado con 3. Y ya que este es su guarida, es probable que vuelvan si están haciendo algún tipo de actividad. Tened muchísimo cuidado. Nos podrían emboscar o asaltar en cualquier momento. Thrall, te veo muy mal herido. Déjame que te cure. Vaya canción de combate de Ishin mentre estades nesta situación increíble. Vale, perfecto. Tiña que ser máis de tensión. Despois da Gracias, amenaza que Alex. vos fixo Voy a Thrall. comer mientras. Voy a comer. Vas curar a como cae la olla. persoa que che amenazou porque quería matar a estes diaños que vos podían dar información. O sea, Ahora mismo é un aliado. Aceptou deixalos con vida, non llegardo nada, máis alá de que non comparta os seus métodos. ajá. Entonces sí, bueno curar. Joder, mi monje parece más ansia oscura que budista, weón. A ver, No, ya a ver. a ver, unha cousiña, isto é vale, a comida e o xantar ese que está facendo vai restaurar puntos de golpe. Se usades o descanso podedes descansar, pero se non está a comer. A comida reconstituye co tempo, pero non é unha pócima. Vale. Pero está boa, está boa. Vese como os collóns, pero está moi boa, Thrall. Espera, Joder. espérate, que puedo, a lo mejor puedo hacer algo, espérate. Que a subida de nivel Subiu a vida, pero non no, recupera a vida. máis teño un espacio de feitizo maiores, Sí. pero non se me restauran os anteriores. No, por suposto que non. Os recursos Entonces, consumidos están gastei- consumidos. Gastei un para armadura de mago e outro ahora para o proyectil mágico. Moi ben. Hostias. Vale, ya entiendo. Vale. Te puedo sanar, pero será con la poca magia que me queda. O puedes hacer un descanso corto, pero bueno. ¿Seguís queriendo avanzar o os parece bien hacer un pequeño descanso? Luego de curarme, ¿tendrás hechizos para lanzar? A ver, podré defenderme, pero desde luego no
podré volver a sanar a nadie. Esa magia No te preocupes, échame la cura. es muy exigente. Moi bien. Moi boa curación. Curáchelo co máximo que podías curar. Recién curado, recién comido, estoy listo. Vale. Vale, yo me acerco a los prisioneros, le coloco esposas para bloquearlos completamente. Ok. Y sí, tengo esposas. Me compré sí. una y creé otra con Tinker Magic. Moi ben, así me gusta, amigo. Usando recursos. Así, rapaces, moi ben. Están aprisionados Y intento, completamente. o sea, desarmarlos y todo. Home, se me jodería que deixara desas armas. Voy a deixar Hombre. o coitelo coa corda aí ao lado. A ver. Pero, Eso... por cosa túa, que hostia tiñan en riba. Dios. Vale. Sacadeslle todo. Desnúdenlo, dixo Algen. Eu recollería tanto o bastón como as dagas que lancei, Bueno, Home, sí, ó. Vale, Vale. menos mal. Vale, perfecto, e pois... sí, atirar. axudaría a desarmalos. Ajá. O sea, de feito sería desarmar, non? Esposar e despois atar. Vale. Vale, tedelos super ultra mega amordazados. A pregunta é, alguén máis se puñer a abrir os cofres? Solo necesito unha tirada, nada máis. Yo. Vale, que queres usar? O poder da forza, que o vai a facer máis difícil, ou o poder da destreza con útiles de pícaro, iba a decir, de cerraxeiro. Herramientas del ladrón. Herramientas de ladrón. Con eso. Sí. Entonces, ¿dónde está el cofre? Hai 10. Tira, valos a abrir. Si ¿Pódome superas, vale. servir de algún tipo de sentido para Entonces, ¿qué? saber si hay enemigos cerca? Despois de chirigo. Tira Vale. aí. Vale. Non che pon objetivo. Faime unha tirada de... Se lo manxa a buscar. Dame un segundo. Porque eso suma... Eso tes proficiencia, verdad? Efectivamente. Vale. Thieves Tools. É unha tirada de destreza máis a proficiencia. Vale, usa xogo de mans. O sea, Slate of Hand. Encima de sigilo tes Slate of Hand. E vamos a sumar un máis 2, que é a proficiencia. ¿Cómo? Encima de sigilo. Sigilo, Stealth. Abaixo de todo das últimas habilidades é Survival. Ah, vale. Ah, no, telo aí, joder. Mira, abaixo de todo. Thieves Tools. Ah, porque é con inteligencia. No, isto é destreza, A coñóns é destreza. Tírame Slate of Hand e sumamos un máis 2. ¿Pero qué? Sigilo, ¿no? No, ao de arriba. Xogo de mans. Predistigitación. En riba de sigilo, que é o que tes? Que é o que che pon en riba de sigilo? Prestidigitación. Prestidigitación. Hostia, tes prestidigitación. Eso Es que traduce está en como castellano. prestidigitación. Dalle ese. Xogo de mans traduce como prestidigitación. Efectivamente. No. Vale, Dexterity. No. Sí, no, pon Dex, Slate of Hand, pero eu entendo que sabes que está usando o traductor do navegador. Sí, sí. Vale, pois realmente sacachos un 24. Ábelos todos, vale? Vos usamos a los cofres para que si podades lootealos. Vale, Thrall, vas abrindo os cofres. Podes abrilos, O sea, clic esquerdo 2 veces, vedes o que hai. A lootear. Ah, claro, porque primero. Ahora podes lootealos. no. Ah, non podes escoller todo o ouro que había. ¿Cómo así? Vale, porque vexo que colles un ouro, 3 de prata. No me deja coger más. Mal. ¿Eso? Porque en principio puxeno para que repartira entre todos. E non hai suficiente ouro como para repartir entre todos. Teño que mirar. Esa vez xa tiña aplicado, pero non. Sobre estilo dinero e tal, ya está aquí.
de vos aos cofres, looteado tamén. Se me podes fazer o favor. Sí, no sé. Compartir habilitado, dinero. Cuando está habilitado, los jugadores solo pueden comerciar con dinero. No, no quiero eso. Vale. Eso también no lo tienen. Por dos. Pues tío, mira. Habilitar el botón coger todo. Vale, hostia, tiene que haber puesto esto, joder. Ahora sí. Bueno, da igual. Xa por aí. Bueno, puño para o seguinte. El objeto ya no existe. Claro, porque xa alguén o colleu. A ver, habilitar el botón coger todo. Vale. Ese ten un botón de coller todo, sabes? Sí. Dalle. Efectivamente, Listo. levas tú todo. Ese era o bo, joder. Ese era o bo. Vale, pues nada. Tedo lo que repartir porque non lle din ao botón de coller todo. Hai algúns cofres que o teño, pero... Vale, pues looteade todo, que non quede nada. Se non esos cartos, quedemos eu. Aquí queda una moneda. Collede, collede. Gracias, supongo. Queda un ouro aí no chan. Colle eu. Podelo coller? Ou se No non é podo. para o Salis. Colle tío Salis. Porque ese é o ouro que che corresponde, tío, que che deixaron os outros. Vale, xa está. Perfecto, pois literalmente rapiñades con todo o que hai nos arcóns. Que máis facedes? Solo ouro. Sí. Só Bueno. tocadas ouro. Cogemos los dos cofres y cogemos el jamón. Bueno, cojo el jamón, que ya me lo puse. Vale. Me como eso y... Será mejor que nos llevemos a estos dos. Si los dejamos aquí, igual los pueden liberar sus compañeros. Amordazaos tal e como tedes, complicado, Pero O por lo podemos- menos dejarlos en algún habitáculo donde no los vean. No en medio y medio de la sala. ¿No? É o trofeo. ¿Qué tan grandes son los cofres? Perdón? ¿Qué tan grandes son los cofres? Queres meter aos mans aí? Sí. Podes meter os mans aí. Pues los metemos. Hay que tirar una tirada, ¿no? No, para nada. Pues para adentro. Me parece correcto. Están inconscientes. Metedelos nos cofres. Teñen para respirar, no cofres. Malo será. Eso é. Así me gusta. Matados a golpes non, pero que se asfixien e sufran, bueno. Teniendo en cuenta de qué eran los cofres de madera. Claro. Sí. Vale, pues entonces sí que respiran igual. Sí. Bella. Home, non son estancos. Sí, sei. Vale, perfecto. Pois, que facedes? Chicos, hay unas escaleras a la izquierda y unas puertas a la derecha. ¿A dónde vamos? Las escaleras supongo que conectarán con la cocina, ya que hemos bajado por la puerta de la derecha y la cocina tenía unas escaleras que iban hacia abajo. Me concuerda las distancias. Así que si estoy en lo correcto, esas escaleras deberían llevar arriba a la cocina. Y estas de aquí, pues la verdad, no lo sé, no aparece en los planos que nos dieron estas... Esto no, de hecho no es el sótano que me esperaba encontrar. No figura. Claro, o dos planos é o que estuvetedes antes. Ujú. Así. ¿Cuál es la puerta curiosa esta? La del frente dice peligro. Yo te sugiero abrir primero esta de aquí. La abro y entro. ¿Qué pasa aquí? Moi bien. Coméntovos, antes de que empeces a lootearme nada. Non me lootees nada porque te fulmino con puto rayo, sabes? Me cago. Vale. A diferencia da sala común, esta pequena habitación ten mobles cómodos e parece estar ben coidada. Hai un arcón de madeira aos pés dunha cama, de aspecto mullido,
Situana na esquina noroeste. Realmente puxeno aquí porque me daban menos polo cu, vale, poñer o cofre, pero vese. Bien. Tamén se pode observar unha pequena mesa de madeira xunto á parede leste, cunha cadeira tapizada en coiro ao seu carón. É dicir, a persoa que estaba aquí tiña comodidades de sobra. Sobre esa mesa hai un candelabro de latón de 3 brazos con, cada unha vela. Proporciona á estancia unha lixeira luz e as velas, a ver, aínda teñen moito tempo para consumirse. Parece que recientemente alguén as prendeu para facer algo. Aínda que non, bueno, como comentaba, non son novas, vale? Debaixo da mesa tamén atopades unha pequena caixa de madeira e unha lanterna apagada. Por riba desta hai 3 libros. E na esquina nordeste un armario de madeira pechado. Podes deslutear as cousas. Yo paso del libro y pago. Yo sí que le voy a abrir ese libro. Si no os importa, me acercaría al libro. ¿Lo abriría? Madre mía. Yo me quedo vigilando en la puerta por si aparece más Moi ben. de los cuatro. Vale, atopas unha lanterna cun ollo, atopas velas, tral. E se mal non me confundo, eso é, colleche os papeles. Ves que hai 12 velas, non? Realmente con unha. Vale. O papel. Bíchelo. Vai ao papel. Dalle a clic dereito e a que se vexa. Ou dalle a estendelo. Oh, vale. Se non, Lo veo. saca no chat para que o vexamos todos se queres enseñalo. Bien. No, puzzles no, puto. Os outros, voulo dicir, logo cando fagamos esta mazmorra podedes comparar o vídeo que fixeron os demais, solo podedes escoitalo, non? Pero ides ver que cambiaron bastante do que fixechedes vos. Vale, Oxalis, ti podes facer exactamente o mesmo cando colles os libros, vale? Pódelos agarrar todos, pódelos ler. Hai algúns que che van dicir unhas cousas, outros outras. Sí, estou no vendo así por enriba. A sensual doncella dracónida. ¿Qué? Oh, Dios. Almanaque naval. As bondades de luz. Youth. De youth. Claro, como é unha I mayúscula. Non se nota moito, sí. As bondades de youth. Este ten boa pinta. Bueno, material. Comando de peso, bastante ben, non? Sí. No. Joder, os 3 libros pesan, pesan, xa te sobrecarga, macho. Joder, xa teño a sobrecarga. Sí, moveríaste 10 pés menos, basicamente, no combate. Cuidado con pero eso. porque levo arriba, se o meto na mochila é o mismo? Sí. No. Sí. Sí. Non estou seguro, non estou seguro. Ahora ben, como comentín a Zral, podes darlle clic dereito a cada cousa, é dicir, display en chat para que os teus compañeros o vexan, ou calar a puta boca e non lle enseñas nada. Ajá, sí, esto era así, display en chat. Una madriña. Ay, Dios, qué puta. Bueno, he encontrado estos libros. Ay, qué puta vergüenza. No, sigo con sobrepeso. Wait. Mira, este libro pesa. ¿Cómo pesa o aceite tamén? Home, claro. Kiki, podo preguntarche algo? Sí. O libro este da sensual doncella dracónica escribiste lo ti ou é cousa do xogo? No. A ver, a referencia. Xogaste de só Skyrim a tu pache no libro? No, xoguín o Skyrim, pero non me topín ese libro. Vale, este libro está no Skyrim. No, dentro do que é o manual do Duños desta aventura, di que nesta habitación hai un libro de poesía porno. O que pasa é que me tomei a liberdade de facelo así, vale, porque me parecía moito máis gracioso e é acorde ao que pon o libro. E ademais cando un deles era un dracónido, ¿no? Claro. En plan de... Joder. Está el otro. En sus rotas olas. Que viñeches pa iso, pequena. Vaya, o meu forno non está pronto. O puto Skyrim, é boísimo. Vale. Non vedes cal é o autor dese libro?
De cal deles? Do porno. Non sei, acaso importa? Ah. Pero sí que é certo que no libro das vontades de Youth, vale, hai unha páxina entre medias, non pertence ao libro, que contén diferentes palabras nun idioma descoñecido. Eso es ogro. Eso es. Sí. Vale, tírame historia. Curiosamente, ti non sendo deste plano, podes ter unha lixeira idea do que pode ser, ainda que non o entendas. A ver, historia. Se queredes os demais tirar, No. de feito, Ceral, Soy- tírame ti tamén, se vos lo comenta o vosso compañeiro. Sí, enseño o señor Jules. Orco. Historia. No, orco non é. Buah, Madre me cago en mía, la puta. chaval. Pero que ningún, Pero que ningún, Nada. Roswell, ti tes esa idea, digo, buah, isto perfectamente pode ser orco, goblin ou algunha desas cousas, pero non sei. Confirma Chezral que non é orco, porque el sabe orco. Os semideuses proclaman o seu dominio absoluto existindo beneficios en... Os seus toda a página entre medias. Contén diferentes palabras non que nos coñecemos. Unha página do libro ten eso. Sí. E a outra ten eso. É o único libro que ten algo distintivo respecto aos outros dos, non? Sí. Correcto. Moi ben. 5. Vos decides que queredes facer. Home, eu quería... Estoy intentando descifrar el papel. Eu quero liberarme algo de peso, que non sei moi ben como facelo. Podes comerciar cos teus compañeros e pasarlo, pero creo que Alcán vai estar cargado. Non podedes Pero que o libro- evitar a menos que rompade las cousas. Os libros, estes libros casi non pesan, pero teño un libro que pesa 5. É o teu spellbook, non? No, porque o meu spellbook está fora da mochila, se mal non Yo me equivoco. muevo por aquí, paso por aquí por Es verdad. Roswell y Roswell. Por que tes ese libro? Ah, Porque damos razón. tes un atlas, joder. Tes unha enciclopedia en riba, cabrón. Como que Sí, leo o que fai. contiene un libro, uno, o sea, esto es una descripción genérica. Sí, un libro contiene ficción o no ficción. Si consultas un libro que no sea de ficción fidedigno Sí, sí. acerca, Quédate no que dixo eu. Tes unha enciclopedia de algo. ganas más 5 de inteligencia. Recibes un bonus de 5 a inteligencia. Vale, tes unha enciclopedia de algo. De que enciclopedia ou a parte de toda a enciclopedia que é? Eso xa me terás que dicir ti. Pero gústame a idea de que ese libro che dé un bonus para alguna cousiña. E por eso pesa 5. Pesa tanto como calquer outro libro. Pesa máis, Un cinco. porque é moi gordo. Joder, amigo. Oxalis, pásame el almanaque naval. Sí, claro. Para ti, no tengo problema. Abaixo de toda a esquerda tedes solicitud de comercio. E así podes literalmente pasar. Uy, perdón, Ajá. Vale. Podría investigar o libro ese máis a fondo para si ten algunha marca ou algo por interés de que por que ten este tipo de libro. Justamente, Daste das conta, horas. o sea, como che pone a descripción, non vas a sacar nada deste libro en particular, non vas a sacar nada máis. Vale. O sea, daste nin tan conta- marcas, nin nada. Claro, está falando de como seguir a pleamar ou altamar das mareas circundantes. Vale, de por aquí. No. Quique, O sea, tamén ponta Ujú. Quique, De cando- en el papel este
los números son potencia de 2. No. E ainda que fora non che diría. É algo máis sinxelo, De verdad, o que pasa é que vos falta pezas do puzzle. Bueno, eu deixaría estar. Eu de momento levaría. Mas, sabes, estás rayando con ele. Joder, así me gusta, man. Eu recordo vos que Oxalis ainda non usiu os puntos a tirada esa que ten por haber dormido na taberna. Recórdovolo porque se che fai Tampouco, falta... tal, non? Non, máis só usou no outro día. Para... Sí, para rana. Saliulle mal, pero usou no. Pero Oxalis non. É dicir, que podo facer unha proba de inteligencia para intentar discernir que é eso. No. Digo che recordo cho agora, que queda media hora de partida. Porque son un porco. Sí. Sí, vale, está ben. Pero nada, levamos eso, coñemos eso. Vale, pues ¿estáis listos para lo que pueda haber al otro lado de la puerta? Vale, pues adelante, Oxalis. Entra. Recomiendo ir en sigilo, ¿de acuerdo? Sí. Non investigades máis da sala, vou vos preguntar. Desta non, A da ver. atrás. Pero, ¿acaso hay algo que non hayamos visto? Sí, de feito, cando non teñades... No, isto pecho xa para que non tal. Ides meter que tirar unha investigación, vamos a dicir que fixechedes antes. Tiradme investigación. Todos. É que Bueno. se vamos por esas, eu parome a mirar detenidamente cada sala, porque senón tiene que facer unha investigación en todas las... Joder. En todas las... Iba a che dicir, Tral, se queres podes tirar percepción, vale, porque sei que che ven mellor. Polo tanto, podemos manter ese 12 e sumaslle o que terías en percepción. Damos un segundinho, que sería un máis... Ay, mira, no me equivoqué. Non pasa nada. E sería un máis 3, vale, sacarías un 15. Vale. Ben é certo que os demais, se estades buscando cousiñas, non atopades nada. Non sei se tirachedes os dados de 100 para lootear aos bichos, creo que non, polo momento da amenaza. Roleamos que lle sacamos as cousas, pero non sabemos ni que levaba ni nada. Vale, vamos a tirar agora tamén. Tral, investigando a sala, percibes que por aquí hai unha xunta e detrás de aquí hai unha porta. O sea, é como que é unha porta falsa. Vale, unha parede falsa, perdón. Tedes agora 3 portas para elixir. Non che recomendo abrirla ainda agora, senón poñelo en comunicación. Se que me dis, vou na abrir e vou ir por aquí sin ningún problema, vale? Pero eu que recomendo que poñades información entre vós e agora, cada un de vós me tiredes un dado de 100, porque vamos a ver se conseguimos máis cartos. Vale. Rosval, tírame 3 dados de 6. Thrall, vasme tirar 4 dados de 6 tamén. E Oxalis 5 de 6. Vale. Rosval, levas 12 de ouro. Thrall, levas 12 de ouro. Perdón, sí, 12... No, 13 de ouro. Oxalis 16 pratas. Perdón, 16 cobres. No, Thrall, non son ouros, son platas. Son platas. Rosval 12 euros, Thrall 13 platas, Oxalis 16 cobres. Correcto. Vale. Vos dous, Oxalis e Rosval, non vedes nada na sala que vos chame máis a atención, vale? Polo tanto, volvemos á mesma decisión de antes. Podedes continuar polo sitio da dereita, porque xa exploraxe desa sala esa, ou Thrall pode abrir esa porta. Dixésteme que ao respecto de poder usar algún sentido para saber se había algún enemigo cerca. Podes tirar percepción. Non sei se tes algunha habilidade que che permita notalos. Non é o caso. Se foras un enano, vale, os enanos sí que teñen unha habilidade que permite detectar a 60 pés, pero non es. ¿Qué hacemos? Percepción.
Comunícaselo ou... Percepción, ¿no? Es engaño. Vengo para aquí, detecto la puerta falsa, vengo para aquí. Insight. Insight de Roxalis- averiguar intencións. Rosval, he detectado una puerta que se puede oculta y se puede abrir. Como la que hemos visto antes. Entonces, sea quien sea que lo esté haciendo, se están tomando muchas precauciones para que no vengan intrusos. ¿Qué preferís hacer? Ir a atravesar la puerta que dice peligro o mirar qué hay aquí. Vale. ¿Qué le hago a percepción? Eso es a... Perception. Percepción. Vale, veo. Eso para comenzar. Bien. Podería, se arrimo aquí a orella a porta que di peligro, escoitaría algo? Nada. Está todo Nada. moi silencioso. Vale. Pues sí. Creo que es sensato evitar la puerta esa y seguir por la que tú has descubierto. Porque si la han ocultado es con alguna finalidad. Quieren proteger algo o a alguien. Igual es lo que nosotros buscamos a los supervivientes. Muy bien. Está bien. Confío en vosotros. Veo que no tengo mucha suerte hoy, ahora mismo. Así que me guío. Ninguén quere ir pola porta que pon perigo en grande, impresionante. No, A que me no. salen outros comadrejas, cabrón. Sí. De feito teño a idea de mandar o familiar a abrila. Pero teño Esta arriba. porta oculta. No, a que di peligro. Vale, aí como que irades vos. Trae o familiar por aquí. Ah, podes. Sí, claro. Perfecto, pois sí. Como non? De feito, o familiar podía estar nos combates, contaba como unha iniciativa propia e podía pegar. O que pasa é que fai un de daño. Estóupano. Igual, uno de daño a veces es importante. É a ventaja que vos pode dar, porque o animal pode facer a acción de axudar. Pode vos dar ventaja. O que pasa é que morre dun toque. Aí o tes. ¿Puedo empujar? Sí. Pibi. Aparece la lechuza. Anda, la comida. No le hagas caso, está bromeando. ¿Podrías abrirme aquella puerta? Y la mando para allá. Ah, ya vas tú. Perfecto. Empezar. Perfecto. Vale, fai moita gracia pensar que ten a forza suficiente para sacar os travesaños, polo tanto. Vamos a tirarlle unha tirada de forza que ten menos 4. E se supera un 14, vades ver como o puto U é capaz de reventar a porta. No, ni de coña. A ver, é un menos 4. O sea, ten menos 4 de forza, a ver. Ves que empeza a aletear, a jarra, en plan, escoitades o aleteo do páxaro moi forte, pero non é capaz. Me quedo solo mirando facendo. Vale, a ver, está tapiada, claro. No puede con los travesaños. No, pero pode axudar vos e non quere decir que a porta este aberta, Vale. simplemente sacalos. ¿Ya vas Vale. tú? Sí, voy yo. Vale, vamos a asumir que abres. Vale, perfecto. Vale, iba a usar a palanca para quitaros todo, as tablas. Non ten moita complicidade, é dicir, a cousa é o páxaro porque é unha criatura pequena, pero ti, isto se podes apartar ben. Parece ser que os travesaños que puxeron, sabes, non era en plan, vou nos clavar aquí e xa está, senón puxéronos para que non se abrira do outro lado. Será mejor que vayamos por si realmente es peligroso, ¿no? Vale, unha vez quitado os trasaños, aleixo un pouco por si acaso. Ajá. Le digo, Oxalis, manda ya tu pollo volador. A ver si esta vez es capaz de abrirlo. Vale, queres ver cos ollos do paxaro? Sí. Bien. Ahí está.
Vale, está vendo na completa oscuridade. Vou describir as cousas. Se vos, sei que non entrades, pero se queredes ver o que hai, podedes entrar, vale? O sea, entrade cos muñequitos para mirar o que hai, por se vos dá a curiosidade, pero non estades dentro, vale? Vou vos poñer aquí e alá onde estabades. Vale. Que é o que entrades? A luz que chega desde a gran sala situada ás vosas costas neste caso do paxaro, apenas permite ver a cámara ten 12 pés de ancho e esquinas cheas de sombras. Polo pouco que se pode percibir, o lugar é lúgubre e está completamente sucio. Que fai o paxaro? Investiga. Vale. O paxaro empeza a mirar. Investiga por os lados. Bueno, ainda que ten unha percepción pasiva de 15. Podelo usar tamén, se quixeras. Pois é mellor, sí. Non vale así para todas as veces, porque hai veces que che vou dicir tírame porque quero que... porque é unha posibilidade de fallar, como este caso, vale? Vou decidir que a pasiva está utilizando para investigar a zona, por se tenta calquera cousa. E que vai a deter algo, que aquí hai un surco extraño, como de novo unha parede falsa, e só se pode distinguir por unha pequena randixa, sabes? Un hiliño, podese dicir así. Ben, unha cousa está clara, que é que no momento en que o búho investiga as esquinas, a falta de luz, empezan a aparecer. Os osos das antigas criaturas que estaban aquí empezanse a reconstituir, empezanse a xuntar a clavícula con non sei que, coa vértebra de non sei cantos, e as súas mans cheganlle esas armas antiguas e oxidadas que tiñan. O búho está completamente rodeado por 6 esqueletos que se acaban de levantar. E se os ves a través dos seus ollos, podes darte conta que algunha das súas costelas son douradas. Polo tanto, vamos a tirar, amigos. Iniciativa. Eu como no momento no que vexo eso non podo facer nada, non? Vamos a decir que non é sorpresa, vale? Vamos a tirar normal, como amigos todos. Como amigos, moi amigos. E vamos a ver que é o que vai a suceder. Hostia, non sei quen sacou un. Hostia, Roswell. Hostia, eso que estás alerta, Xa. Bueno, O vou ten a súa propia iniciativa, ese non está así nas reglas. Sí, non é a súa propia iniciativa. No, debería actuar no meu turno. Perfecto, cantos sacaches? Un 3, Un non? 2. Sí. Fantástico, pois o búho saca igual que a ti. Un 3. Podía non haber sido así, pero un 3. Genial, tiro eu agora, verdad? Dios. Creo que o búho vai estoupar. Teño a lixeira sensación de que ese búho vai a costarche outros 10 puntos de ouro, Impresionante. Dame un segundinho que simplemente vou mirar aquí. Aquí están. Sí. Correcto. Vale, fantástico. Bien, xa teño aquí todos os apuntes referentes. Vamos a mirarlo e empezamos o combate. Joder, a por riba tocoulle ao man que tiña o búho cerca. José Villa, Dios ao búho, Sinto moito. O sea, o búho ten que ter unha suerte para non recibir o ostión que vai levar. A ver, Dios. o búho. Bueno. O búho fai ¡puf! Bueno, pois a gastar outros 10 euros vai a ser, José, que sinto moito. Pero polo menos non foi chistía que recibiu o golpe. Vale, e a continuación o esqueleto que vai facer? Moi sinxelo, sair da sala.
Extrañame un pouco que teñan tanta iniciativa, non? A mala sorte, a sorpresa. A iniciativa é a oportunidade de reaccionar. Tral, ves que se aparta de ti. Casi pegar. Sí. Dalle aí, con toda a violencia do mundo. Voy a dar que no a miña reacción. No, porque era para que dera a Tral, vale. Non te preocupes. Como bailou aí no 19, non lle deches. Non lle deches. Genial. Vale, Pa ti. toca a mí. Outra vez. Vamos a movernos aquí. Vamos a piñarnos aquí. Tral. Este esqueleto ven... bueno, non fai ruido porque escoitarías o castiñar dos seus dentes, os seus osiños moverse, e vai dar un espadazo. E creo que che dá. Joder. Mi madriña da puta madre que che pariu, O dano que che acaba de facer. Este é o segundo de 6 esqueletos. Os outros osos se móvense por ali, ingratos. Acércanse a donde está Thrall e valle meter outro espadonazo. Eu creo que este tamén che dá. Pero non fai tanto dano, ves? Non pasa nada. Vai a vir outro esqueleto. ¡Qué cabrón, tantos esqueletos! O esqueleto vai se poñer aquí. Outro espadazo. ¡Dios! Thrall. Volve. Acordas de cando che dixen que ti ibas a ser o peito do grupo? Lembro agora. Vale. Non pasa nada, compañeiros. Hai outro esqueleto máis. Este vai se mover aquí. Non vai chegar, vai gastar a súa acción de movimento e vai se pasar por aquí. Thrall, creo que non lle podes pegar porque xa tes a reacción usada, vale? Polo tanto, vai se meter aquí. Non pode pegar porque usou a súa acción para mover. Xa bastante calei. O punto de golpe por ser orco, que? Eso é certo. Sí, pero pensé que ya los tenía asumido. ¡Ah! non vai así. Eu tiño que saber un pouco por riba que o que facedes, pero vos tedes de que... E non usaste esa suerte tampouco. Correcto. Afortunadamente no, sí sabía que tenía que usarla, pero no la quise usar. Vale, perfecto. Vale. Estás a un punto de vida, compañeiro. Non podes usar a reacción, xusto. Thrall, tócache. Mi madriña, cantos hai? E podes ver que hai... Aquí vou volo comentar, tiradme todos arcanos. O bonus acting, moi ben tirada. As pócenas están xusto para isto. ¿Qué te tiramos? Arcano. Coñecemento arcano. Teño máis Bueno, eu Unha creo que preguntiña. aquí nadie sabe nada. Vale, dadesvos conta de que os esqueletos teñen moitos dos osos que están cubrindos son dourados, vale? É unha preguntiña. Non, claro. No, que esto vai ser... Lo que gasté fue la acción adicional, ¿no? Sí. non podo tampouco, da igual. Estou sin hechizos. Tes os cantrips, home, tes os... Pues no me queda de otra. Lanzar. Da igual cualquiera en total. A pregunta é canta vida teñen. Esa é a pregunta. Ya, pero como Kike nunca dice nada. No. Sobre os tal, non que me ides escoitar que vos deja os puntos de vida do bicho, Hostia. Vale. Moi boa, daslle un golpe. Daste conta dunha cousa. Cando lle das este golpe, vale, parece que como a maxia deses osos amarelos reluce e este ataque redúcese á metade. Esa maxia pérdese, polo tanto... Aí aplicamos. Perfecto. O sea que tiene un escudo. Teñen un primer escudo. Parece que ese recubrimento dourado dañe unha primeira protección, facendo que o primer golpe que lle fagades se reduza á metade. Hai outra cousa que te chama a atención, Thrall. É que da sala, ti estás no outro lado da parede, empeza a salir unha luz fantasmal azul. Ai.
Creo que se ve agora un pouco mellor, verdad? Vale. Vamos a aumentar un pouco para que se vexa ben. En principio tedele que estar vendo, se mal non me confundo. Yo sí lo Sí, veo. sí. Eu sei. Que faz, Fral? Non podes salir porque estás rodeado. Ya no tengo más puntos de acción y de acción adicional, ¿no? No. Vos ti meteches, eso sí, fixeches un crítico, pero o problema é que se caches un no dado do daño. Porque, meu Deus, vai a hostia e meteches. Vale, seguíntolo. Roswell, espero que empeces a facer dano, porque mi madriña. Ao que está en riba miña, así como veo que pasa cerca miña, doy aí un True Strike. Ajá. Vale, golpea. De novo. Isto vai á metade. Ves que a primeira protección se lle acaba de ir. Vale. De feito, vou nos marcar para que se entendan. Vou poñer... Voy a poñer Sí. isto. E me muevo para aquí. Vale. Va a recibir o ataque de oportunidade este cabaleiro. Yes. Ah, pensei que iba a fallar. É boa hostia, che fai. Moi bien. E me quedo aí. Genial. Toca yo outro esqueleto que está na parte de atrás. Este vai se quedar aquí atorado. Ten sorte. Ui. Vale, o búho está literalmente morto, non vai facer nada. Oxalis. Problemas. Demasiados problemas. Me parece muy mal, pero bueno. Todo esto porque no fuimos para el otro lado. Ya. Podía ser peor, ao outro lado. No sé. Hombre, eso pareceme que rushaste muy rápido combate, Kike, pero bueno. O ruxeado. Porque podíamos haber pechado a porta e poñer os travesaños no mesmo momento no que Efectivamente, es lo que estaba pensando yo. Le iba a decir a Rosba, o sea, que yo cerraba la puerta mientras Rosba la ponía los travesaños. Sí, pero bueno. Claro. Sí. que a iniciativa do búho é comprobar e despois asegurar. Pero bueno, rushaste moi rápido o combate. Non me parecía El combate, el Ujú. búho entró, pero detectó al búho, no detectó a nosotros. Vou decir que non, pero por información que me gardo eu para mí mesmo. Sentido o medo, está ben, eso está ben. Vale. Pois non teño moito que facer, máis alá dunha acción e pasar o turno, porque Ajá. quedeme sen xoguetes, como quen di. Tes os cantrips. Podedes tirar religión sobre os esqueletos. E vos podo dicir algo máis. Tiradmos 3. Religión. Sí. Son no mortos, ao fin de contas. Este persuasión, o que acabo de meter eu. No. No, está ben. Vale, perfecto. Os tres chegadas á mesma conclusión. Os esqueletos son vulnerables aos golpes contundentes. Vale? Polo tanto, aqueles que están marcados eu recomendo que lle peguedes con contundencia. Cerral neste caso, como lle mete un puño coa man aberta, e non lle recomendo pegar coa lanza, destruíos. A palabra é destruílos. Xa. ¿Y cómo le... Espérate. Cando pegues a próxima vez, en vez de facelo coa lanza, pega coa man. Sí, pero eso ya es contundente, el golpe con la mano. Sí. Sí, claro. Ah, vale, entiendo. Porque a lanza, a fin de contas, é penetrante. Vale, decir, é como pinchas. Vale. Con que están equipados estos esqueletos? Con prácticamente nada, vale. É dicir, os esqueletos teñen a roupa... No, literalmente son osos. Son osos. O sea, Ves no toquen que vai como restos da armadura, pero son tan poucos, están tan desfiañados que o único esquive que teñen é o seu propio
Esquivar. Ujú. E bailar. Vale. Es que teñen ansia de carne. Literalmente. É como se vos uliran. Por que será? Non o sabedes. Pero ao mellor está relacionado ca luz que se ven desde a outra sala. Voy entonces a hacer así. Ajá. Mm, Ben, de novo non che fixo ben, pero dase, porque che está contando un -1. Digoche unha cousa. Cando ti lle das ao True Strike, que faz a continuación? Dalle un ataque normal ca arma. Claro, pero digo porque, por exemplo, Rubén, cando lle dá, xa lle fai o automatismo ben, pero se me fijo no teu chat, no True Strike pon place item here to enchant it. no, pero non o fixen, claro. Proba a facelo. Simplemente por sacarme o de curiosidade. Ok. Vale. Ajá. Proba a True Strike. golpear coa arma. Por sacarme o de dudas. A ver se agora o fai ben. Entre media attack e el casting attack. Media attack. Ahora se che aplicou o True Strike. Encantoucho. Ahora sí que sí. Vale, bien. Pero ahora estou perdido eu unha ventana que me acaba de saltar de Sí. damage roll. Claro, porque che está dicindo falo versátil ou falo... Entendo, non? Ahora falamos. Claro. No, Ah. un de 6 máis 4 e non me deixe cambialo. Vale, dai un de 6 más 4 non hai maneira de cambialo. Hai unha opción que che di versátil. No, dime se o quero facer ou contundente ou radiante. Vale. Situational bonus. Sí, bonus situacional. Permíteme escribir. No, que va. Dai a calquera tiramos de novo. Aquí como che dixo o xogo, podes facer que sexa o daño contundente ou radiante. Entonces Me cago que na puta que o pariu, carallo. Vale, Que tira do de 8 más 4, porque co que fixeches de 6 xa meteches un castañón que flipas. Bueno, a ver. Vale, morre igual. Faslle 10 puntos de dano, porque é o doble. Son vulnerables. Un menos. Perfecto. Bueno. Algo máis? Podiste haberme quitado el de encima que tenía yo, cabrón. ¿Cuál? Si estás rodeado. Por eso, Sí. el que tiene que está dañado. Claro, y me voy a meter yo a melee contra ellos. Non Genio. lle chejas a melé, que é o rollo. Ya. Algo Y- máis? Quédame eso, nada máis. Voume ir apartando. Voume ir apartando. Vale. Bien. Escoitades unha risa das profundidades da sala. Parece que a luz brilla con máis intensidade. Vale, tócalle este esqueletorrio. Este esqueletorrio que vai facer é mover os seus osiños. Pero dice que me iba a apartar. Móvete. Onde? Pa onde? Que eso é o tema. Irei ao fondo do pasillo, imagíname. Vale, móvete eu. Para aquí? Sinálame Sí. onde queres, porque xa pasín a ronda. Aquí? No, a máxima distancia, para que non me alcancen. Está sobrecargada? No, No, bueno, xusto, a ver. Non, estás xusto, se non movieche solo 20 pés. Genial, Vale. quedaste aí. Vamos a poñer estes aquí no medio, porque asumo que estarían máis no medio que no outro lado. Nos Vale. cofres. Como dicía, o esqueleto móvese por aquí. Vai a apuntar ao noso amigo Roswell. Yeah. Pensaba que caí no 2, Non che dá Roswell, pero elo cerca, Pero elo extremadamente cerca. Toca os outros Dios. esqueletos. Vale, vamos a sacar aquí este. Esperad, a mí me da que picar ese.
Dios. Mi má, non caeches de milagro. Ves que che dá un espadazo que a súa espada corta, oxidada, feita trizas prácticamente. E vamos co seguinte. Utilizo la boda afortunado, Ah, de antes. Sí. Ah, carallo. Vale, este turno xa o fixen, vale. O sea, este tampouco Vale. che dá. Vamos a tirar co outro para ver se te reverte o daño, Vou no tirar. Moi boa sorte, moi boa sorte. Reverte o daño, vale. Moi boa sorte. Genial. Toca o que lle pegaches. A ver se che golpea. Que sorte tes, cabrón. Que sorte Sí. tes. Que suerte tengo con 3 enemigos. Non che mataron de puto milagro, Pero, tócache. E vamos a Podes acabar esta traballar. ronda e vámoslo parar aquí, porque son e media pasadas, entendo que Josabi ten... No, eu hasta as 8 que Ah. teño que marchar. Ah, vale, Podemos vale, hacer perfecto. algo Puedo destrabarme. Non te podes Hasta mover. onde? Claro. O Estás destrabarte en fai que non tiñas ataque de oportunidade, pero estás rodeado. E tes unha parede detrás. Vale. Pues nada, no me queda de otra. Vale. Podía utilizar Rafa de golpe, ¿no? Sí, podes. Como acción, golpeas. Como bonus action, ráfaga de golpes. E así podes pegar a 3. Recórdache, non, sí. o único que non ten a protección é o que está marcado. Os outros teñen. Polo tanto, dalle como queiras, pero dalle duro. Primeiro Vale, pegas entonces coa con acción normal. Acción normal, puñetazo. Meu Deus. Xa fixeches tres Vale. fillos. Ah, Arre, hosti, metestelle 20 de daño. Vale, ese man estoupa, vale. Literalmente a palabra estoupar. Un menos. Vale. Que máis? Ahora, uso el ataque de ráfagas. Ajá, Primero con este. vale. Non me che Dios. creo, tío. Non che creo. pum, pum. Da igual que teña protección, vale, sabas. Fixéchelle 30 coa protección é 15. Matas ao outro, vale. E agora, mételle outro un arme de strike ao que queiras. Joder, cabreouse, El otro, Venga, el otro golpe. Sí, ao que queiras. Tes un aquí e outro aquí. Arre, hostia, la puta que me fixo, man, Nunca eles, no, que ruxiste lo combate. Está todo medido, compañeros. Espérate, lo de Rafa de golpe solamente era uno. Sí, pero a ráfaga de golpes permite coa bonus action pegar dúas veces. Vale, só che vai a facer un ataque, porque non Sí. sei por qué. Polo tanto, ahora quedeche outro ataque, vale? Entonces, ¿qué tiró? Porque Un no me arme deja de tirar. strike, un arme de strike. Usa un arme de strike donde queiras. Arma de strike. Claro, no, El ataque normal. eso es. Claro. Porque a ráfaga de golpes é como se fixeras dous ataques normales rápido, vale? Simplemente que ten o nome ese para que che consuma o choi, mi madriña. Toma. Vale, non o matas. Ah, no, sí. No, non o matas, non o matas. Non o matas porque este tiña a protección. Vale, un segundo. Vamos a sacar así. Perfecto. Ves que lle queda un puntiño de vida. Minto, son uns cuantos máis, pero quedalle un fío para poder matalo. Non faz nada máis? Que no puedo mover tampoco. Mira, podes facer unha cousa. Podes pechar a porta e pivotar para aquí. Pero no tendría ataque de oportunidad desde abajo. De que? No, No. porque está a porta pechada. Está a porta pechada. Entonces Vale. cierro la puerta. Me pongo travesaños. Os travesaños non é unha interacción. Interacción é pechar a porta. No. Ahí está. Muy bien. Perfecto. Nada máis, verdad? No. Roswell. Tócache. Bien, Non a estamos este que se jugando con fachaba. flanqueos, ¿no? No. Porque todos estupabades. Para se deixar. Joder, macho. Non lle das. Parece como se a daga lle atravesara, sabes? Entre as costelas. E non lle das. Que putada, Acabo de turno. Que putada. Joder, Imagínate que tuveras outra daga para golpear en vez do escudo, Ya. Sí, e se tuvera outra daga, tendría que haber recibido un golpe do outro. Efectivamente.
Vale, non sei por que saltou tantos turnos, porque estábamos con Rosval. Vale, algo máis? Nada máis, non? No, que Vale, perfecto. non podo pasar nada. Tócalle o esqueleto este de aquí. Vai abrir a porta. Vai se mover. Vai ser para aquí. Vai se poñer aquí. Vai pivotar aquí. E agora vou fazer unha cousa moi graciosa, que é golpearlle ao noso amigo. Pero non lle golpeo. Non hai huevos. Moi ben. Seguinte turno. O búho non. Oxalis, tócache. Mm. Un, dous, tres, 4, 5, 6, 7. Eu penso que sí, ¿no? Destes esqueletos hai algún que teña... Como están? Mira, Quero este decir- de aquí, o que lle pegou antes o teu compañeiro Thrall, falta a mandíbula e un braciño. Ese é o que está a punto de morrer. Os outros están intactos. Moi ben. E despois de min... Este... Despois vale, de ti pois... iría este. E logo este. Non me vou arrimar, non vou ser tan... Pero vou facer isto. Moi ben. Fallou uno. Perfecto. Ah. Polo tanto, vai recibir os puntos de dano e como comentábamos antes, a protección vai facer que, efectivamente, pois, lle faga a metade, pero sácalle. Vou non marcar para que sepades que non ten a... Aí o tendes. Xa non ten a protección dourada. Algo máis? No. Vale. Cando acaba o teu turno, non o podedes ver porque non estades ali, pero podedes escoitar segredos atopados e perdidos, e logo volvéronse a descubrir. As vosas miserables mentes nin sequera poden imaginalo. Bien. Tedes un problema. A luz, que antes pulxía con forza, vades ver que deixa de brillar e escoitades eso que retumba por a habitación onde estades. Moi ben. Tócalle a este esqueleto vai lle pegar a Roswell. Porque intentou pegar antes, non por outra cousa. Hostia, Dios. Roswell, dache, Mimar, Roswell, mimar! Que che quedan 3 puntos de vida, Roswell. Mimar, vai, hostia, che pediu. Roswell, eso doeu. Me cago en te ha sido eu. Thrall, o esqueleto que antes intentaches matar tenche xurada e vaiche golpear. Pero debe de ser porque lle falta un braciño ou a mandíbula que non che dá. Agora ben. Agora ben. Non vades escoitar os pasos desta criatura, pois un cadáver xorobado, cun sombreiro puntiagudo e vestido cunha túnica bordada con símbolos místicos, aparece. Uns finos mechóns da barba flotan baixo a súa mandíbula ósea. Ergue un dedo e traza símbolos arcanos no aire. Con voz ronca empeza a rirse, porque agora vai obter carne de vos. Moi ben. Vou declarar xa un multiataque. E vamos a facer a parte graciosa. Vamos a tirar un dado de 3. Todos. No, eu. Ah. 1, Oxalis. 2, Roswell. 3, Thrall. Bueno. Joder. Oxalis, te sorte porque ademais este frasco trivial que che vai a lanzar, vai a conxuralo, vai non facer con desvantaxe. Por que? Porque o rango 30 estás a máis de 30 pés. Tu eche sorte, realmente. Non sei eu. Dache igual, creo eu, Xusto. Vale, ves que che lanza
un vial conxurado que rezuma, sabes, algo, unha viscosidade verde ácida que faiche dano. Agora outra vez como antes, volvemos a tirar a ver quen lle dá e volve a ser por ti. Bueno, non lle gustan as mulleres tiflis, vale, vamos a decirlo así. Ou as magia, a unha maga que sabe... Bueno, Iso, mi maga. Menos mal que foi con desventaxa. menos mal, senón Se imos non- a levar unha boa. Vale, ves que empeza a conxurar algo por detrás. Está preparando algo. Tral, acaba de aparecer esta criatura que podes ver gracias a túa Dark Vision. É a cousa máis fea que viches nunca. E non parece moi amigable. Que faz? ¿Le puedo decir algo? Sí, puedes. Yo la veo. Sí, acabo de recibir un ataque suyo, ¿no? Sí, víchetelo todos. Acaba de atravesar a porta Non atravesou a porta, quedou no outro lado. Sí, pero fixo ese filón pola porta. A menos que non tiñades Dark Vision, e creo que tedes todos. No, yo no. No, pois ti non o ves. No. Ti escoitas algo, ves que sale algo detrás da porta, pero os teus compañeros sí. Que fixo o noso colega Zral? Fallar. Un puñetazo. Ah, que putada, Zral, non lle deches. Pega aí outra vez que a túa bonus action. Dalle duro. Esta vez sí que impacta. E creo que este esqueleto vai a morrer, ainda que saques un mínimo. Mátalo. Vale, decir, este home estoupa. Polo tanto, un menos, Thrall. Un menos. Moi boa, moi boa. Faz algo máis? Non sei se está muteado, porque non se lle oi. Asumo que non No, di no, nada. estoy aquí. Vale, perfecto. Está pensando aí que facer. Vale, podes te quedar aí. Xa gastastes a túa acción, é dicir, se te moves, vanche facer ataques de oportunidade. Esa é a putada. Non che recomendo moverte, de feito. Porque tendo dos esqueletos que che Pues poden nada. golpear. Claro, No, claro, no. no nada. Roswell, Vale, este esqueleto perdeu a protección. Vale, utilizo a bonus action para usar unha poción de curación. Ajá. A última que tes, moi ben. Moi boa. Vale. Este. E o esqueleto que teño enfrente, debes de darlle un true strike así, doi un armed strike. Vas a dar un puñetazo. Voy a dar un puñetazo. Moi ben. A ver se sale ben. Joder, No. macho, que suerte teño, Literalmente podes ver como se aparta un pouco para atrás e fallas miserablemente, Oxe non é o teu día, Roswell. Estas criaturas... Estes paso non turno. mortos están che podendo, Vale, toca yo ao seguinte esqueleto. A os non mortos, os gusanos, os non mortos, os bandidos. Joder, Impresionante, non pago unha merda. Hostia. Que a mí... E non hai afortunado llevar allá. Tral. Non é afortunado que che vala, non? No, porque xa usaches, verdad? Sóname. No, non usaches. Ou sigo... No. Non, usou non unha vez. Vale. Tral, usas afortunado. Sí. Vale. Mellor, Mellor. Que tengo que darle a- Outra vez he chorado, Choraba a risa. Vale, ves que Sí, te fai moito dano, pero non che destrue, vale. Feito dese momento que yo saco a vida, aplicas damage. Pero ¿cómo le quito el punto al...? Tes que usalo, é unha habilidade. Ti das de usar e vai che preguntar con ventaja ou desventaja. Das de desventaja e xa cho consume. Vale, Bueno, saco che o uso neste caso. Xa te ya lo di, pero... Sí, sacoucho porque non lle deches algunha opción. Non, Vale. Non pasa nada, saquincho eu. Vale, perfecto. Pois Oxalis, tócache. Viches que esa criatura ao fondo, esa que está na oscuridade, acaba de trazar algo máxico na man. Creou unha voluta, un vial verde ácido e lanzoucho, Cuidado. Con demora. Con demora. Como con demora? Quero decir... no, lanzou uno, vale, sí. Pensaba que me estabas a decir que estaba preparando algo e que mo iba a lanzar. No. Lanzoucho antes. Estou dicindo que che fixo a ti. Hostias.
Pero no me vale de nada eso. Como foi o de efectivo, por así dicilo, a llama sagrada sobre o no muerto este? Non moito máis que outra cousa. Vale. Parece que a estes bichos o que lle afecta é o contundente. Ahora ben, o que acaba de aparecer non tens nin puta idea. Pero Xa. dado que está feito de composto de osos, daste, sabes, o máis probable que lleva lo mesmo. Contundente a distancia vai ser que no. Vale, pois terei que abogar. Bueno, isto eso fai máis dano. Igual necesitamos dano ahora mesmo. Ou ben podo facer eso. 2 de 8. No, 1 de 4, 2 de 4. No, vamos a esto. Dame o rango. No, teríame que acercar. Podes te mover un pouco e logo moverte para atrás, Eso tamén é unha opción. Déxame pechar a ficha. Como faz para medir a distancia? Mira, á esquerda, onde tedes o iconito do muñequito, hai, a parte de seleccionar, unha regra. Dádeslle, Claro. logo movedesvos, e xa vostedes aquí. Se non, mentres mantedes o control, podedes movervos, non vos vai a mover, e vai vos a sinalar canto distancia. Vale. Un pouco para ubicar, non? Ajá, perfecto, pois voume mover. Sen. Era como fajo. Tens que dar, sacas a regra, porque unha vez aposta, la que volver a sacar, para poñer... Vale. Pero non me dixe quitala. Claro, Dalle o muñeco. tens que dar a outra vez o iconito para seleccionar o macaquito. Cal é ese? O que encontro. Xa está. Xa me Primeiro, adiantei. e vou mostrar ahora en Discord, pero se xa o fixeches, xa está. Listo. Así, este, e ahora estou a 30 pés, verdad? Sí. E vai caer un escopitajo do mesmo que me soltaron a min. E non lle vai caer. No. Neste caso, o Potion Spray non me impactou, pero moi boa idea. Unha pena que non fora materializada en algo útil. Toca yo ao esqueleto nervioso, que vai a seguir... Deste caso, como ve que Roswell non lle está golpeando, pero si Oxalis, non vai a golpear coa súa espada curta, senón co súa short bow. Cutre, culero, pero efectivo. Por eso teñamos que haber dito que tiña short bow. Short bow, con desventaxe porque ten os teus compañeros aplicándolle estando 5 pés, pero intento. Non che dá. Vale. Hostia, cabrón. Ese susto. Tócalle o alquimista esquelético. Vai avanzar para que poda ser visto por Roswell. Entón, vou a tirar o dado de 3. Toma ya. Roswell, comeche isto. Sí, me lo como, con patatas. Aí che vai. Aí estamos, piden a rega sin querer. Ha sido agraciado. Multiataque. Multiataque, cágate. Non che dá, verdad? Que cabrón. No. Vale, e outra vez volvemos a tirar o dado de 3. E a Oxalis. Este man está enfocado como los dous. Que por sorte non che dá. Madre mía, tío, poñer o puto esqueleto alquimista para que faja entre nada e menos. Thrall, é o teu momento. Vale. Fas, Thrall? Vale. Ala foi. Un menos, compañeiros. Thrall mete un cagallón a esta criatura. E, meu Deus, é tanto que lle mete. Cal é o teu próximo obxectivo?
Vale, golpeas. Este tiña a protección. Polo tanto, vaslle facer a metade. Non morre, non morre, non morre. A metade, a metade. Aí está. E perde a protección. Vámoslo marcar para que sepamos que é así. E agora ben. Roswell, ao mellor é o momento de aniquilar un esqueleto ou de matar algo no día de hoxe. Sí. Que me lo llevó todo prácticamente. Sí, sí, literalmente o tío Oxalis. Bueno, Oxalis non noqueaos, pero... Xa, todo triste porque non acertou un puto ataque a sarcase o esqueleto. É duro, Un alma en pena con otro alma en pena. E le hago un true strike. A ver se así podo facer de algo, polo menos. ¡Vamos, chiquillas! Menos mal, matáchelo. Al fin. Bien. Al fin. Evitache de que puidera matar a teu compañeiro Thrall. Solo vos queda un. Este alquimista que está aquí. Oxalis, que fas? Ah, bueno, quedo aí. Ben, porque justamente pasen os turnos. Ben feito. Que fas, Oxalis? Pois vai ser... Teño a mesma ventaxa. O que Paquete ten moito menos. Pois... Que é eso? Sí. Daño máximo. Fixaches o daño máximo. Vale, perfecto. Ves que lle fas todo o dano ou a criatura fai ese criqueteo cos dentes mentres emite ese sonido de vaite salir saber donde, porque non ten unha gorxa para poder falar. Vale, vai ser un... Así es como se lanza un hechizo. Y le lanza la bola de fuego a la boca. Aprende, estúpido. Vale. Y... sí. Oye, es que me puedo mover. Vale. Venga. No, de feito, bueno, creo que non me ten xa rango con ningún feitizo aí, pero... de feito, 1, 2, 5, 30. Ah. Estos tamén serían 30, perfecto. Vou me quedar aquí fora do seu alcance visual ou no? No. Veña, dalle. Moi bien. Toca yo ao noso amigo. Vamos a seguir co mesmo dado de 3. Sí. Este Eso 3 é pa Thrall. Thrall, vaste comer ti o primeiro ataque do ácido. Joder, tío, este man non deu ni un putísimo golpe, é impresionante. Bueno, sí, deu o primeiro. Minto, deu o primeiro. Deu o primeiro que foi pa Oxalis. O máis difícil. E agora por Roswell. A ver. Por Dios. Joder! Roswell con hecho esto. Mi madriña, 8 de daño. Ácido, ademais, que ese ten que joderche que te cagas, Empezou Non a xa sei. rir. O sea, non ten vulnerabilidade por ser máquina ou ácido ni nada. No. Que va. Que va, mas as máquinas, é dicir, un construto pode estar feito de moitas cousas, non ten por que ser metal. Ben, Thrall, ves que esta criatura riuse de vos e está vos dicindo que vos vai matar. Que faz? Son osos, podelos partir. Creo que ya no puedo usar la rafa de golpe, ¿no? No, xa gastaste os 2 puntos de Ya gasté Tens los que puntos facer un de descanso mono. curto. Perfectamente despois desto facedes un descanso curto, estades chapó para o resto da mazmorra. Ai, non lle das. E rise de ti. Pero este xa non lle se ri tanto. Toma, daño máximo. Vale, ves que mete está el leñazo nas... Eu non sei onde lle pegarías, pero gustame pensar que lle pegas aí no peito e intentas lle romper todo. Ves Ríete que de esta. ¡Pum! medio corpo se lle desfai, pero está un hilo. É un fío, quedei un nada para morrer. Roswell! É o teu momento. Ao mellor é a segunda criatura que matas. Vale, móveme para aquí, ao Ajá. seu lado. E le intento dar algún true strike aí, ahora que veo que está Ay, débil. vamos. Joder, aí sí que me soy Daño con pistola. radiante.
¡No! Joder, macho, ¡No, non lo tío! creo, Non pode ser! Non entro el try coxe, Roswell. Joder, nada, Oxalis. paso de turno. Oxalis. Ao mellor é teu momento. Eu non o creo, tío. Todos, non seguí menos de 10 todo o tempo. Eso que tes hostia de magia. É increíble, eh? Cando non queren os dados, non queren. Non é máis. Mago de Oxalis. pacotilla muere y deja a los vivos vivir. E vedes como se desfiaña. Entre llamas. Moi ben, compañeiros. Sobrevivichedes ao combate e levachedes 133 puntos de experiencia cada un.